Sí? No? Sí? Sí? Ahora sí. Bueno, pois boas tardes, benvidas e benvidos a esta tarde das xornadas. A pegada castrexa no Barbanza, o pasado do municipio no relativo á industria da salgadura ou a figura de varios pobrenses son algunhas das cuestións que hoxe escoitaremos aquí. Nesta cuarta convocatoria das xornadas de historia, e que xa son unhas xornadas que están xa moi consolidadas no noso calendario. Unhas xornadas de divulgación que o obxectivo que teñen é que nos enseñen un pouco o pasado do noso municipio para poder comprender un pouco máis o noso presente e incluso o noso futuro. Gostaríame destacar que na tarde de hoxe algunhas das conferencias vanse a dedicar ao papel da muller, a visibilizar a importancia que tivo a muller no século XIX, no século XX, e, bueno, nos alegra moito de que se dedique ese ratiño. Eu quero lle dar a benvida aos conferenciantes, bueno, ao alcalde, agradecer a todas as persoas que fixeron posible estas xornadas, decirvos que a todos os asistentes tamén teredes un agasallo. Creo que no descanso, ao vir do descanso, como sempre, unha lámina ilustrada por, o teño aquí, por Rubén Rial, unha lámina que é superbonita este ano, que fala, bueno, que representa o pasado industrial do municipio no relativo á sardiña. Creo que é moi importante para a Pobra e a verdade é que quedou moi bonita. E que recordarvos que mañán tamén hai a saída, están todas as prazas ocupadas, pero no último momento sempre pode fallar alguén, se avisará tamén. E despois de darlle as gracias a todas as persoas que fixeron posible, a Manolo Gago, a José Carlos, a xente de servicios municipais que traballou moito para que isto este aquí e podades disfrutar desto, o meu agradecemento maior é a vos, ás persoas que asistides, ás persoas que vindes aos actos culturais, porque o Concello, a Concellería de Cultura, podemos organizar moitísimas actividades, xa sexan xornadas, xa sexan teatrais, de arte, de música, pero sin vos isto non sería posible. Entón, moitas gracias a vos, eu espero que as disfrutedes, creo que vai a ser unha tarde moi entretida e que vamos a aprender moito, sobre todo da Pobra, e nada máis, eu vos deixo co alcalde e despois xa presentamos a ponente. Gracias. Non, xa está, creo que xa chega. Ben, boas tardes, benvidos e benvidas a todos e a todas. Foi 24 horas, estaba aquí neste mismo lugar, facendo un reconhecemento a un club deportivo. Agradable estar 24 horas despois por un tema diferente, que significa o dinamismo que temos nesta vila, tanto no deporte como na cultura. Vexo que a media edad é un pouco maior hoxe que a de onte, pero está ben que sexa así, ainda que estaría ben que houbera mozos e mozas tamén aquí, por suposto. Ben, son as zonas do patrimonio que xa están asentadas na nosa programación cultural, que son un éxito ano tras ano. O traballo e a idea de Manolo Gago e de José Carlos Vidal, pois se plasman cada ano e nos fan disfrutar, coñecer un pouco máis do noso patrimonio, da nosa historia e da nosa cultura, en definitiva. Levo xa algúns anos falando de cousas que queremos facer en patrimonio e tardan tanto en chegar, verdad, José Carlos se desespera, pero a veces as decisións políticas, que parece que son o que determinan todo, pois non o son. Son os trámites administrativos os que ralentizan e os que fan que non cheguen as cousas. Pero, bueno, podemos anunciar, polo menos, que o próximo domingo inauguraremos, ainda que xa leva ali colocado desde fai unhas semanas, o cruceiro San Isidro, que estivo pois na UCI, na unidade de cuidados intensivos, durante moito tempo, demasiado, por problemas que non vou entrar a detallar, pero tardou en vir, e o próximo domingo, pois ali lucirá para o gusto e disfrute toda a veciñanza. Temos aí pendente ese castro que ben conoce Miguel. Onde estás, Miguel? Que colaborou con nós no traballo de deforestación do castro da Croa, e que por fin, parece que por fin xa vamos a pechar a compra. O Galla Parvano, sexa unha das figuras principais, o Castro Manolo, e programemos a visita ali, e o mellor, quen sabe, xa igual xa podemos ter algunha nova, ou podes ter algunha nova que contarnos sobre ese castro que aínda non sabemos que secretos pode ocultar, se cadra non oculta ningún, especial,
o galla que sí, sempre decimos o mismo, pero esos pasos que se van dando no patrimonio son pequeniños, pero, bueno, polo menos a nosa intención existe. E é do que se trata con estas xornadas, tamén sempre o digo, de dar a coñecer o patrimonio e de motivarnos a clase política e justificar diante de toda a ciudadanía pois, os investimentos que van a ese nivel. Canto máis o coñezamos, máis o apreciaremos, máis o valoraremos, máis o daremos a coñecer a que nos visita, aos nosos nenos e as nosas nenas, para que o valoren na súa xusta medida e podamos protexelo e conservalo. Agradecer a colaboración de todos os poñentes, que té tamén un colaborador habitual e que, bueno, está traballando aí para profundizar no que coñecemos sobre o nacemento dos distintos métodos de conserva do peixe no noso concello e que, bueno, nos dará pois, os froitos desa investigación, os conoceremos hoxe. Como decía Patricia, pois, figuras senlleiras na historia pobra, tamén falaremos delas, e creo que serán, como sempre, unhas jornadas óptimas. A disfrutalas e aprender, e moitísimas gracias unha vez máis aos organizadores e a vos por estar aquí. Damos por inauguradas as jornadas. Bueno, pois a primeira relatora que temos hoxe é Esperanza Luz Mariño Dávila. Eu vou ler o teu currículum, Esperanza, porque é moi completo. Esperanza naceu en Santiago de Compostela, é licenciada en Filoloxía Galego-Portuguesa, exerce a docencia desde 1986 e nos últimos tempos como catedrática de Lingua Galega e Literatura nun Instituto Compostelán do Ensino Secundario. Investigadora de temas lingüísticos e literarios, editou a novela Da emigración, do pobrense Antón Paz Míguez. No campo do ensaio escribiu os volumes Dicionario María Mariño e Dicionario Uxío Novoneira. Como traductora publicou Historia Universal de Paniceiros e Os nomes da terra de Xoán Bello e Avó Ismail de Esther Prieto. Colaborou en múltiples revistas, Dorna, Festa da Palabra Silenciada, Grial, Revista de Lenguas e Literaturas Catalana, Gallega e Vasca, Barbantia, Letres Asturianes, etc. Conferenciante en numerosas xornadas e congresos dentro e fora de Galicia, recibiu premios de poesía, relato e crítica literaria. Pertenece a numerosas asociacións culturais, entre elas a Academia Real Isaac Díaz Pardo, creada en 2013 e onde colabora desde a directiva. A partir dese mesmo ano comenzou a investigación sobre a biografía e obra do persoeiro, tendo publicado varios artigos en revistas, libros e un catálogo. De aí que a súa última contribución sexa un intenso estudo dunha das facetas máis descoñecidas do extraordinario e poliédrico creador, nunha antes recompilada A mensaxe entre as sombras, obra poética de Isaac Díaz Pardo. Esperanza está vinculada de forma especial á pobra. Quería decir isto porque o seu pai era de aquí. Eu desexo que a súa ponencia de hoxe vos guste e que a disfrutedes. E xa lle dou a ela a palabra. Boa tarde, non sei se está indo aquí moi ben, se realmente funciona. Penso que non. Boa tarde, ante todo, gracias pola presentación. Para mí é un placer estar aquí, porque o que nos dixo a concelleira que me criei na Pobra que os 9 anos, en que nací en Santiago, a miña familia materna e a materna que é aquí. Despois xa desaparecí, pero veño con certa frecuencia. É sempre un placer para mí volver a outra casa, por así decirlo, unha das máis importantes que tiven e que teño. Ben, o que quero falar hoxe, sobre o que vou falar a charla é un literato pobrense, ainda que pareza que non, hai bastantes, seguro que a xente non é consciente dos que hai, pero hai un grupo xeitoso aí. Ben, eu tituleino Da singular vida e obra, porque realmente é unha vida moi especial e unha obra tamén moi particular. Entón, para mí, realmente interesante e apaixonante.
Esta é a capa, a portada da literatura, da historia da literatura galega contemporánea de Ricardo Carballo Calero. Creo que todo o mundo sabe que don Ricardo foi o protagonista do ano pasado do Día das Letras. Este ano chega Arias, pero realmente o ano pasado era él, e como foi un ano pandémico moi particular, a Real Academia Galega dixo que este ano podía seguirse celebrando sin problema. De feito, un pouco será vai haber unha lectura pública a finais deste mesmo mes, na que eu vou colaborar, en honor a él. Quero dicir que, en certo modo, estamos falando un pouquinho no seu ano. Ben, este foi o libro do que quero partir porque é o que tivo máis relevancia. Esta historia da literatura foi moi afamada cando non había ninguna. Esta en concreto é a terceira edición do ano 81, foi a que eu manexei cando era moi pequena, cando era estudante en Compostela de filoloxía galego-portuguesa. Entón, aparece por primeira vez aquí a mención de Paz Míguez, non a primeira vez, pero sí onde realmente colle altura, por así decirlo. Faz unha recensión tanto do autor como da obra, moi breve, porque naquele momento ainda non se sabía moito. Realmente, volvendo un poquinho atrás, imos agora, en aquel punto de partida, repito, que imos volver atrás porque este é un artigo que publicou na Voz de Galicia, Carballo Calero, en xullo do ano 77. E se poden ver, o título, está aí arriba, sería Da emigración, que é o título desta novela. Quería traelas, e non se cargaba cos libros, pero parecía interesante que o público se en directo. Ben, aquí empeza a falar deste autor e da obra, porque ele di que se trata dunha rareza bibliográfica, e algo, unha obra que a ele chama poderosamente a atención. Este artigo de xullo do 77 dá lugar a un segundo que volve a ser da emigración, digamos, parte 2. Entón, estes artigos podían pasar desapercibidos, pero curiosamente os irmáns de Paz Míguez, aquí na obra, que lían a voz cada día, chamoules a atención, porque era a primeira recensión que lían sobre ese irmán e sobre a súa obra. Entón, recortábamos e mandáronlos a Buenos Aires, porque era ali onde vivía o autor. E Paz Míguez emocionouse moito porque era a primeira noticia que tiña de que alguén escribise algo sobre a súa obra. Para él, pasara totalmente desapercibida, ainda que a realidade di que non fora así. Ben, entón son dous artigos de prensa, insisto, do ano 77 en concreto. Aquí ven a Manuel Feira Pilontar, que está por aí, este é un artigo que ele escribe xa no ano 88, publicase o 5 de xuño, non por casualidade, porque Paz Míguez naceu un 4 de xuño de 1911. Entón, reivindicando o nacemento do autor, o poeta Teira titula o artigo así: Antonio Paz Míguez, un literato pobrense que vive lonxe da súa terra esquecido. Ben, era o ano 88, xa vemos que por fortuna o tempo mudou e mudou para mellor, neste caso. Ben, entón, vemos que empezan a aparecer tímidas mostras de Paz Míguez, reiteradas, moi modestas. Este artigo, por exemplo, sae na Voz local de aquí da Barbanza, non chega a Santiago, por exemplo, non a outros lados. Pero empeza a haber un interese manifesto da xente de aquí por este outro. Que é este nome? Que se sabe? Por que non se fala? Ben, hai que dicir que, aínda que eu citei a Carballo Calero como o indutor de todo, o grandísimo Carballo Calero, hai que dicir que el retomou o nome e a obra de Couceiro Freijomil. Sería indigno non mencionalo. Antonio Couceiro Freijomil foi un mestre e tamén era escritor. Entón, é o primeiro que na súa obra Dicionario Bibliográfico de Escritores realmente recolle o nome de Paz Míguez. Esta sí que é a primeira publicación a comezos dos anos 50, do ano 51 ou 54. Entón, Carballo Calero toma de ali. Ben, vemos que a xente, ademais de aquí, que é o bonito, empeza a reivindicar os seus. E así chegamos aos anos a finais dos 70, en que Carballo Calero, aparte de escribir estes artigos, empeza a
publicar en 2 obras libros e autores galegos e prosa galega, titulanse os volumes respectivamente, empeza a recoller máis datos sobre Paz Míguez, porque a raíz dos artigos que vimos anteriormente neste xornal e que eu dixen que os irmáns de Paz Míguez lle remitiran a Bos Aires, Paz Míguez escribe o xornal La Voz para contactar con Carballo Calero e a partir de aí empezan unha relación epistolar transoceánica, de Buenos Aires a Galiza. Entón, Carballo Calero recompila moitos máis datos sobre a obra deste autor e sobre a súa vida e a partir de aí é cando os consagra na historia da literatura que vimos nun principio. Ben, dicía que cando era noviña, desde o primeiro momento, cando vexo o autor da Pobra, dixen, vaia, autor da Pobra que escribe en galego, daquela non coñecía a ningún, estábamos a mediados dos 80. E pensei que algún día que me poñería a traballar sobre el. Pero o tempo pasou, eu tiven que preparar unhas suposicións, empecé a traballar como profesora e o tempo corre inclemente, entón estaba dedicada a outras prioridades. Pero así chegamos até o ano 92, en concreto, en que Paz Míguez publica este segundo libro, que é O Adán que non quixo voltar ao paradiso. Entón eu vexo este libro nas librarías de Compostela, que é onde vivo habitualmente, onde levo casi toda unha vida, e inmediatamente me lancei a compralo e a lelo e dixen, pois agora xa non podo esperar máis, agora é. E entón decidín vir aquí e empezar a investigar sobre el. En aquel momento xa tiña a oposición aprobada, praza fixa, e dixen non teño xa excusa. Ben, este Paz Míguez facilitoume a foto un irmán del de aquí da Pobra. Descubrín onde vivía, empecé a interesarme onde vivía e empecé a investigación moi en serio, como procuro facer eu sempre que me meto en algo, sobre todo que me apaixona. Esta foto é del na mocidade. Evidentemente, el xa morreu no ano 2003, xa era moi maior, morreu no naxenario, de feito tiña 92 anos. Ben, entón, esta é a súa casa, non sei se a recoñecen, imos vela así un pouco máis agrandada. Esta casa está ao lado, aquí á esquerda, está a Casa do Mar, o Instituto Social da Mariña, que foi ambulatorio tamén, etc. Esta rúa, cando eu empecé a investigar sobre isto, era comezos dos 90, chamábase Rúa da Ribeira. Hoxe en día chamase Rúa Castelao. Ben, entón, esta é a casa natal de Paz Míguez, onde se criou e onde morou até os 17 anos en que marcha para a emigración. Entón, imos falar un pouquiño del. Porque quen foi este home tan descoñecido durante tantísimos anos? Ben, dicía que nacera aquí, un 4 de xuño, os pais chamábanse Manuel Paz Lampón e a nai Dolores Míguez Gago. A nai era unha ama de casa, como a maioría das mulleres da época, e o pai pertencía a unha discreta clase media. Era un industrial, tiña un negocio de efectos navais, precisamente na casa que vimos antes. Hoxe en día non existe esta tenda, pero eu aínda a lembro, imagino que todo o resto da xente, a que polo menos da Pobra tamén. Ben, entón, desde logo non é unha clase acomodada, non o é, pero tampouco é a clase social máis ínfima. Hai que ter en conta a pobreza tamén da época. Ben, o pai realmente tivera 2 matrimonios, enviuvara, do primeiro matrimonio tivera 2 fillos, e do segundo, que é do que vai nacer Paz Míguez e os seus 3 irmáns, son 4 irmáns varóns en total deste segundo matrimonio, tiña xa relación cos medios irmáns, pero, repito, o pai era viúvo, entón eran as súas segundas nupcias. Ben, Paz Míguez asiste á escola unitaria, chamada naquel momento Escola Unitaria do Caramiñal, que hoxe é onde está o Concello, precisamente. Esa é a bella escola, a súa e a da xente desa época, a dos anos, entre os anos 10, 20 e 30. Ben, ali é un alumno bastante aplicado, ten unhas cualificacións razoables, e sobre todo destaca na caligrafía, na escrita, el gustaballe moito escribir, e tamén lle encantan as matemáticas, que de entrada parecen como unha cousa
digamos, oposta entre esa unión entre ciencias e letras, non ten por que ser necesariamente así. Estas dúas afeccións van ser determinantes na súa vida. Unha porque lle encanta escribir e outra porque lle encanta a contabilidade, realmente vai ser o oficio do que vai vivir. Ben, a situación material da época impide que continúe a estudar, porque el remata os estudos primarios, obtén o certificado, moi ben, pero ninguén se cuestiona que continúe a estudar. Daquela non había aquí ningún instituto de bacharelato, tería que ter ido a Compostela, e a situación familiar non estaba para manter un señorito en Compostela, o de señorito entre comiñas. Ben, entón, abandona os estudos e a partir de aí, el sempre sentiu moita curiosidade pola cultura e decide ser autodidacta. Entón, lê moitísimo, lê todo canto pode, e ao mesmo tempo ten que traballar no negocio familiar. Fan falta brazos, empeza a traballar aos 12 anos. Empeza a traballar non con horario completo, empeza unhas horas, aínda un meniño, pero aos 14 anos o pai morre de cancro, e entón a partir de aí sí que traballa con horario completo. Infelizmente, aos 16, 2 anos despois da defunción do pai, morre tamén o irmán primoxénito, é dicir que dese segundo matrimonio quedan 3, 2 máis e el. E chega un momento en que el con 17 anos decátase de que o negocio familiar non dá para 3 bocas, é dicir, non pode soster 3 familias, que eran os 3 irmáns. El ten que buscar a vida, el é o terceiro, despois do primoxénito que morreu o segundo, e o primoxénito é o vinculeiro, o primoxénito morrera, pero o segundo que queda é o que vai herdar o negocio familiar, e a el non lle queda sitio, nin a el, nin o que ven despois. Entón decide emprender a aventura migratoria. Ben, xa estamos no Paz Míguez adolescente, pero quería falar antes de cando deixa a escola. El nas súas novelas narra parte da súa infancia na Pobra, é dicir, cando saía da escola, acompañado dos colegas da súa idade, os baños na praia do Areal, a súa casa está fronte ao mar. De feito, el que tiña un sentido moi lírico, aí está, aí temos a praia do Areal, el bañábase aí, evidentemente, diante da porta da casa e por lugares aí moi próximos. Entón, el chama esta casa, depende de como se enfoque, esta foto é miña, eu quixen enfocala precisamente desde un ángulo, porque el chamáballe barco varado no mar, de forma moi metafórica. É curioso porque esa casa vai marcalo, é a casa matricial, que el nunca vai esquecer. Entón fala da súa infancia, fala das pelexas, que ás veces tiña cos compañeiros, como é normal, fala das regatas, eran moi comuns aquí as regatas, tanto nas gamelas como nas dornas dos mariñeiros, que ás veces eran utilizadas para eso. Entón, el ten competido nas regatas, polo tanto, unha bella tradición. Naquel momento xa escribía algún poema e algún texto literario, é dicir, sempre lle encantou escribir, e os irmáns sabíano. Entón, cando ele emigra a Buenos Aires, os irmáns pídenlle que escriba un diario de viaxe. Vai coñecer un novo mundo, naquel momento non se viaxaba como agora, entón para os irmáns é un mundo descoñecido. E el toma en conta esa petición e, de feito, na súa primeira novela, precisamente ten unha dedicatoria aos irmáns, explicando que esa é a razón, que, posto que lle pediran que escribise, non escribiu exactamente un diario, pero si unha novela na que se poden ver as vicisitudes dos emigrantes. Ben, vou parar un pouquiño aquí na vida de Paz Míguez, deixámolo antes da emigración, xusto antes da partida da Pobra, pero quero que vexan un momentiño a diapositiva seguinte. Esta é a rúa Paz Míguez, aí está. Non sei sacar de momento aínda fotos panorámicas, así que quitei un ángulo só. Este é a parte da dereita, imos ver a seguinte. Esta é a parte central, supoño que coñecida, porque hai unha taberna mariñeira aí, a casa é moi florida, aí se pode ver o nome, diante da porta tamén. E logo está a parte da esquerda, a esquina, e aí está o nome tamén. É unha rúa pequena, pero moi significativa. Pódense preguntar cando, a raíz de que saiu esta rúa, cal foi a razón. Ben, a razón foi que no ano 93, cando eu me decidira a estudar este autor, decía que este libro, esta segunda novela súa, saíra no ano 92. Eu póñome a estudar aí, a investigar, fago un estudo moi profundo, e entón esta obra
A súa publícase no ano, aí está, vou na poñer aquí, publícase no ano 93, é unha edición facsimilar da editada en Nós no ano 36. Atención a este libro, este que está aquí, ese que está proxectado, a capa é de Castelao. Cando Castelao se poñía a facer debuxos para obras deste tipo, non era algo baladí, algo sin importancia, que era algo serio. A emigración foi unha lacra moi grande na nosa terra, non digo nada novo, entón os homes de Nós consideraron esta novela importante non por razóns literarias estrictamente, pero sí por razóns de tipo sociolóxico. Ben, esta novela foi editada polo Concello da Pobra, para min é unha xoia auténtica. Naquel momento estaba o alcalde socialista Ramón Rego e el tivo unha idea fabulosa, non sei se el ou o seu equipo. En calquera caso, a corporación tivo unha idea impresionante que foi rescatar as obras dos autores pobrenses. E non só foi esta, entre outros autores estaban Fernández Varela, que dá nome ao colexio, no grupo escolar, por exemplo, o grandísimo, un pouco esquecido tamén, infelizmente, ese outro que teño no punto de mira no futuro, se podo dedicarlle tempo a iso, traballarei sobre el tamén, Victoriano García Martío, como di a miña familia de aquí tamén, é a xente da época, Don Victoriano, así era como se coñecía. Ben, entón son libros de diversos autores locais. Repito, esta novela sae no ano 93, presento eu aquí, diante da familia de Paz Míguez, e no Auditorio Valle Inclán. Corría o ano 93, repito, o auditorio estaba cheo e creo que a xente tivo bastante interese. Quero creer que hoxe en bastantes casas da Pobra continúa esta obra existindo. Ben, pero imos dar unha volta atrás, porque eu deixei parada a vida de Paz Míguez antes de emigrar e tamén a xénese desta obra. Vou rematar a vida. El abandona a Pobra moi ao seu pesar, porque emigrar nunca foi un divertimento. Emigrar non é facer turismo, é outra cousa moito peor. Entón, colle un barco en Vila García, é o sitio que lle queda máis próximo, un barco alemán en concreto, que é o barco que toman a maioría dos emigrantes, centroeuropeos e galegos. Ben, a rota que segue dura case 20 días, é unha travesía en barco brutal. Aí están os emigrantes amoreados na cuberta, calquera dos nosos emigrantes, dos centos e centos e centos de miles que se foron e que perdemos. Ben, a rota era moi curiosa, porque paraba primeiro, é dicir, Vila García, Lisboa, era a primeira parada, logo Funchal, en Madeira, nas illas de Madeira, logo paraba en Río de Xaneiro, despois en Montevideo e finalmente xa en Buenos Aires, que era a estación Termo. E aí é xusto o seu destino. Por que emigra Paz Míguez a Buenos Aires, a Argentina, e non a ningún outro lado? Pois por unha razón clara. Ali tiña un medio irmán, un fillo do primeiro matrimonio do pai, que se chamaba como o pai, Manuel Paz Rei, neste caso. E ali tiña un negocio téxtil. Paz Míguez chega ali e convértese en cortador camiseiro. Ese é o seu oficio. Entón, a idea dele é quedar en Rosario. Rosario queda ao norte da Argentina, unha cidade importante do norte do país. Infelizmente, o negocio deste medio irmán vai á creba, arruínase, e el entón decide buscar fortuna en Buenos Aires. E ali empeza a traballar como contable, leva a contabilidade dunha empresa téxtil. E efectivamente vai ser do que viva o resto dos seus días de contable. Aí están as matemáticas que lle gustaban e que lle van servir como oficio. Aínda que ese oficio material, a súa paixón era a literaria. Sempre foi a súa inclinación esa. Ben, en Buenos Aires coñece outra emigrante, neste caso unha muller andaluza de Granada, que se chama María e vai ser a súa noiva. Comeza un noivado, unha relación seria. Cando Paz Míguez emigra, en marzo, en concreto, do ano 29, el facía 18 anos en xuño, é dicir, marcha aínda con 17. E no ano 35, a finais do 35, decide voltar á casa, decide voltar á Pobra. Chega aquí, vai pasar un período breve, porque en marzo volve marchar. Ben, neste caso volve á casa, volve a esa casa da Ribeira, da hoxe en día Rúa Castelao, e ben moi queimado de emigración. Está cansado de pasar penalidades,
está moi cansado de sentirse só, de sentirse un explotado, de sentirse alguén sen identidade, de sentirse acomplexado, e, en fin, un cúmulo de desgrazas. De feito, esta novela é unha visión sobre a emigración tremendamente negativa. A emigración é unha desgraza. A xente emigra a forza. Se tivese unha vida digna na súa terra, nunca emigraría. Podería facer turismo, xamais emigraría. Entón, eses ancellos que el trae de redención, el quere voltar a casa, está farto de ser un transterrado. Aquí crébanse de novo, unha cousa é a realidade, outra é o desexo, e ve que de novo non é viable, a situación económica é precaria, que aquí non ten futuro e que ten que marchar de novo. Pero antes, el deixa escrita esta novela e quere deixala publicada. Cando el está aquí, sobe con certa frecuencia a Compostela, porque ali era un fervedoiro de ideas, evidentemente a intelectualidade estaba ali arriba. Coñece Ángel Casal, supoño que Casal que se coñecerá, foi alcalde de Santiago e era, entre outras cousas, era un intelectual, aparte de político, era o editor, o dono desta imprenta Nós, que está na Rúa do Vilar. Hoxe en día pode verse ali unha placa. Ben, Ángel Casal tiña unha tertulia galeguista que acudían distintos membros, non sempre, variaban, pero ali acudían con certa regularidade Castelao, por exemplo, Luís Seoane, Isaac Díaz Pardo, Camilo Díaz Baliño, seu pai, etc. Ben, pois Paz Míguez tamén se está reunindo ali con eles algunhas veces porque ten inquietudes galeguistas, é dicir, se Galiza fose unha terra liberada, ninguén tería que emigrar, porque se emigra porque está nunha situación política e social depauperada. Como se pode redimir? Primeiro, cunha boa educación. El nota que os emigrantes galegos na Argentina son acomplexados, en boa parte son analfabetos, renegan das raíces, etc. É dicir, unha auténtica calamidade histórica. Entón, el di que a través da xustiza social, dun certo igualitarismo, é dicir, manifesta unhas ideas socialistas, en certo modo, e sobre todo da educación é a única forma de salvar Galiza. Non hai ningún outro camiño. E quere para os que veñen un futuro mellor. Ben, esta novela publícase o 25 de febreiro de 1936, un martes de carnaval. É unha das derradeiras que publica Ángel Casal antes de que o paseen, antes de que o fusilen nunha cuneta de Cacheiras, nunha beira rúa, dito en bo galego. Ben, el estivera, Ángel Casal, encerrado no cárcere da Falcona, nos baixos de Raxoi, no que hoxe é o edificio do Concello, e de ali lévano con outros unha madrugada para lle daren o paseo. Ben, despois diso, o que a imprenta de Ángel Casal está desmantelada, os fascistas, os falanxistas, basicamente queiman os libros. Hai un libro de Manolo Rivas sobre todo isto que titula Os libros arden mal. E dicía que esta novela foi unha das derradeiras, por razóns evidentes, o golpe de Estado de Franco e o 18 de xullo. Só hai 4 que se publiquen despois desta, é dicir, que aínda non puidera empezar a circular ben a novela. E hai unha historia curiosísima con ela, porque cando invaden os falanxistas a imprenta de Casal, a parte de arramplan con todo, tiran con cousas, queiman, destruen, venden o que lles interesa, etc. Quedan exactamente, hoxe en día temos documentos e podemos sabelo, 421 exemplares desta obra. Eu calculo, ninguén pode saber cantos se publicaron, pero eu calculo que uns 500. Iso para a época, hai que pensar que é unha novela en galego, o subtítulo é Notas dun galego. A poboación maioritaria en Galicia naquel momento era analfabeta, era unha poboación empobrecida que emigraba. Entón é unha tiraxe para a época realmente salientable. Cal é a razón? Probablemente didáctica, é dicir, cando a xente lea esta novela vai aprender das calamidades que pasan na emigración e van deixar de vela como saída e van ter que preocuparse porque a terra mellore e que ninguén xa teña que sair. O proxecto sae frustrado, como pasa coa Guerra Civil, e eses libros son decomisados por un edicto, e toda a obra de Ángel Casal, todo o que había ali dentro, e son estes en concreto, os de Paz Míguez, son poxados e véndense eses 421 exemplares pola cantidade de 100 pesetas na época. Ben,
de tal forma que poucos chegan a circular. De feito, Paz Míguez dicía que só marchou para a Argentina cun único exemplar. E Carballo Calero, do que falei antes, que empezamos por el, nunca chegou ás mans del ningún, só puido velo nas mans dun amigo que era o etnógrafo historiador Taboada Chivite. Na biblioteca de Chivite había un libro auténtico, pero poucos circularon. Outro queda na biblioteca de Compostela, onde eu o conseguín para facer esta edición facsimilar, e poucos máis, fabas contadas, como se di popularmente. Ben, Paz Míguez marcha da Pobra co libro baixo o brazo e frustrado porque el non quería marchar. É unha segunda vez que está obrigado a irse e non quería. A parte diso, non logra ver a súa obra tampouco circular. E despois sabe xa cando chega a Buenos Aires en abril que pouco despois cae a Guerra Civil. E un dos irmáns contoume que neste caso tivo sorte escapar a emigración, que lle deu a vida, porque cando el marchou, cando se deu o golpe de Estado, os falanxistas foron buscalo a esa casa da Ribeira. Por que? Pois porque probablemente el mantiña contacto cos galeguistas, con Ángel Casal, que era socialista, escribindo en galego, entón era un elemento perigoso para o réxime fascista. Hai que lembrar unha frase franquista que España roja antes que España rota. Odiaban o comunismo, pero máis aínda odiaban os nacionalismos periféricos. Entón estaba no punto de mira, tal vez non o tivesen fusilado, tal vez sí. En calquera caso, íanllo facer pasar moi mal. É dicir, que a súa vida ten tamén que contar. Ben, a novela, non quería falar moito dela porque a miña intención era que a xente a lese, sobre todo no seu concello. Non quería pedir moito, pero quería pedir algo. Algúnas familias terán esta obra do ano 93. Esta obra circulou só aquí, neste concello, é dicir que nunca ninguén a puido comprar nas librarías, de aí que Carballo dixese rareza bibliográfica. Era moi difícil de conseguir, entón nunca chegou a circular o gran público. Ben, os tempos, por fortuna, mudaron. Esta é a nova edición da emigración. Vou pasar un pouquiño, aquí temos outra, da que despois falo. Esta sí que editou Isaac Díaz Pardo en Edicións do Castro, é a segunda novela en galego, o Adán que non quixo voltar ao paradiso. Atención, porque aquí hai un título, é dicir, aquí é o emigrante xa que quere abandonar as súas orixes, as súas raíces e pensar no futuro máis que no pasado. Por suposto, esta capa é de Xosé Vizoso, traballaba con Isaac en Sargadelos, pero aí se ven os emigrantes coas maletas outra vez. Ben, esta novela saiu o ano pasado, é dicir, esta nova edición é a mesma novela. Esta sí que se pode mercar, así que eu quero convidar a xente da Pobra que a merque, porque un autor local é noso. Eu, en certo modo, eu son santiaguesa, son picheleira de nacemento, pero as miñas raíces, os meus primeiros 9 anos son de aquí, así que eu sempre defendo a morte a Pobra. Cando me chaman aquí, estiven a última vez, cando estiven en xullo, aínda, presentando un libro, estiven o ano pasado, recordará o alcalde, estaba el ali tamén. Sempre traballarei gratuitamente pola Pobra, iso que vaya por diante. Ben, está reeditada polo Consello da Cultura Galega, financiada pola Secretaría Xeral de Emigración, que figura aí, pero a idea foi do Consello. Entón, decidiron facer unha colección titulada Clásicos da Emigración, que reflictan esta lacra, pero tan configuradora da identidade galega. Entón, admiten biografías, novelas, ensaios, calquera tipo de literatura que manifeste esta circunstancia, tanto entre os que emigraron como entre os que quedaron, que padeceron tamén as ausencias. Hai que lembrar Rosalía coas viúvas de vivos e as viúvas de mortos, non hai que ir moito máis alá. Ben, entón, por fin, despois de, pois cantos anos van do 36 ao 2020, en fin, máis de 60 anos, por fin a novela pódese comprar nas librarías. Ben, imos volver un momentiño á primeira, que é a máis importante para nós. O protagonista é un tal Pablo, realmente un alter ego do autor. Paz Míguez di que
que realmente atopou este manuscrito. Iso é un truco literario moi común. Xa desde o Quixote, Cervantes decía que el non escribira, que atopara un manuscrito de Cide, Hamete e Benengeli. É un recurso porque é difícil desvelar as miserias e a desgraza, pero realmente autobiográfica claramente. Ben, entón é un protagonista, un rapaz novo que emigra, igual que a él, desde Vila García, traballa, pasa o fatal ali, e decide voltar, ten sorte, non é que volva millonario, pero volve con aforros significativos, e quere casar cunha moza da localidade que o irmán de Paz Míguez me dixo que era real. É dicir, non se chamaba Elvira, como na novela, nin o protagonista se chamaba Pablo, pero ele estaba namorado dunha moza de aquí, moi guapa, con moito éxito, e que casou con outro. Entón é outra das motivacións para el para marchar, é dicir, a moza que lle interesa, ainda que el tiña noiva alá, pero en fin, a súa idea era, se podía quedar aquí, esta era que realmente lle gustaba. Non puido ser, porque foi para outro. Entón, a novela, non sei se desvelar como remata, eu pretendía que a xente a lese, entón casi mellor o deixo no aire. Quero destacar de aquí un personaxe que a min me emocionou moito, que é o señor Francisco, é un señor que está preto dos 60 anos, na época era considerado un vello. Ben, pois este velliño é da Pobra, aínda que non se cita o nome literalmente, é un home que emigrou para ter unha vida mellor e fracasou estrepitosamente, entón é pobre de solemnidade. E debido a esa tenrura que lle provoca o autor, ese emigrante fracasado, que lle di que cando vai voltar, el vai no visitar, entón dille que saúde os seus parentes da Pobra, pero que non lles comente nunca na mala tesitura en que o viron. Realmente estaba case na miseria. Entón é un personaxe que a min me inspira moita tenrura, o autor tamén. De feito, cando regresa de Galiza, vai nos saudar de novo, e cando chega ali a Buenos Aires descobre que o señor Francisco xa morrera en soidade, non tiña familia, e fora soterrado no cemiterio da Chacarita nunha fosa común de forma anónima. É dicir, a historia terrible dun perdedor. Non vou contar máis, hai que lela. A segunda que ten, esta é curiosísima, está escrita no galego de había 50 anos, o galego del non cambiara, é unha normativa distinta a calquera das que existía na época, porque o galego del non cambiara, el non estivera aquí só no ano 71, regresou brevemente, entón non estaba en contacto coa cultura de aquí. A situación da Argentina naquel momento era deplorable, hai que lembrar a situación, a ditadura de Videla, que foi horrible, cos opositores políticos asasinados pola rúa, na clandestinidade, co despedimento libre, unha inflación espantosa, en fin, a Argentina sumida no caos. Entón, esta novela, el xa non quería escribila en galego, leva toda unha vida en Buenos Aires e quere escribila en español porque ademais é unha reflexión sobre a Argentina. De feito, o primeiro título era Proceso al Riachuelo. Pero na Argentina, que está nunha situación caótica, non está para publicar novelas, e non lla publican. Entón contacta con Isaac Díaz Pardo. Isaac, que era o mecenas de toda a xente que escribía en galego do mundo, publicalla, e así o fai. Pero hai que decir que en contraste moi grande co anterior, porque na anterior ele era un home democrático, progresista, galeguista, e nesta época ele xa casi octoxenario, un home que se converteu a unha ideoloxía reaccionaria. Na primeira novela era anticlerical, el sempre foi crente, pero unha cousa é crer en Deus e outra cousa é defender a Igrexa a capa e espada como institución. A Igrexa tivo moitísimos erros, e senón a Inquisición pode probalo, sin irmos máis lonxe. Entón tiña unha visión anticlerical. Neste caso, el non incluso aconsella a oración diaria antes e despois de comer, rexeita a pintura, o cinema, todas as artes novas, por degradantes, é dicir, a pintura abstracta, todas as novas artes. El ten unha visión claramente reaccionaria. Defende a ditadura franquista, atención a iso, e a peronista, por suposto. Entón, nada ten que ver co anterior, é dicir, a evolución ideolóxica é bastante catastrófica, a verdade. Pero, en fin, é a súa novela. O caso de Paz Míguez é singular en toda a literatura galega, e é importante manifestar que así foi.
sobre todo a primeira, ten un interese sociolóxico, histórico, lingüístico, literario impresionante, aparte de todas as vicisitudes que correu. A outra xa é máis anecdótica. Ben, quero rematar, porque non quero abusar do tempo. Cando me propuxeron esta charla, eu suplicaba 50 minutos, polo menos, unha hora, e dixeronme non, hai moita xente na palestra, e entón, para min o tempo é sacrosanto, non teño ningún dereito a roubarlle los demais. Entón, diría miles de cousas. A min é un tema que me apaixona. Estou escribindo outro artigo sobre Paz Míguez que quero publicar en Barbantia próximamente, a raíz destas xornadas, e probablemente no futuro volva con el. Pero eu quero despedirme. Teño aquí marcado neste meu libriño unha páxina que collín porque cando eu fago algo, se non sinto paixón polo que fago, nunca sae ben. Entón quero despedirme cunha visión da Pobra que ten este emigrante en Buenos Aires. Aínda que el xa se considera prácticamente arxentino, non quixo voltar. É o Adán que non quixo voltar xa. Realmente non puido voltar da primeira intentona, despois xa quedou. Entón é unha visión da Pobra, da súa infancia, unha visión moi idealizada, pero que a min me encantou. El lembra nesta novela cando vía pasear Valle Inclán, porque el chegou velo, o carismático que era Valle Inclán, aquel home manco cunha barba de profeta ondeada polo vento á beira do mar do Areal, sempre rodeado por contertulios que os coitaban atentamente. Supoño que na Pobra debía ser unha figura. Decían, si en Madrid decían la mejor máscara a pie que cruzaba la calle de Alcalá, non quero pensar o que parecería a Valle na Pobra. Ben, entón quero ler isto recordando o noso autor, e tamén é a miña homenaxe particular a, en certo modo, a miña vila. A tempo que ollaba aqueles cromos, a súa imaginación representáballe a súa pequena vila de pescadores, coas súas calexiñas empedradas, as pequenas casas enladas cos seus tellados vermellos, o apacibre e aprisoado mar surcado polas dornas, as gamelas, as lanchas, os botes e as traineras, a moitedume de illas como a querendo arrancar na terra firme, as verdes e sempre húmedas campiñas, a lexendaria serra do Barbanza, a súa antega casa de pedra, os aserradeiros e as fábricas de conservas de pescado do Areal, o angosto e antergo peirao que lle servira de trampolín cando tuvera ocurrencia de aventuarse a descubrir e a conquerir a fabulosa terra das pampas arxentinas. Quero creer que a xente da Pobra vai seguir reivindicando os seus autores. Hai uns cantos. E, polo demais, para min foi un prazer volver a casa. Boa tarde a todo o mundo e moitas grazas. Ao final vai haber un coloquio con preguntas para todos os ponentes. Entón, se hai algunha pregunta, para o final, vale? Moitísimas grazas, Esperanza. A vos. Sí, darlle as grazas a Esperanza pola fantástica e interesantísima conferencia, e ademais por asustarse o tempo. Este ano imos estar moi estritos co tempo para que haxa despois lugar tamén a conversas e a preguntas. Indicar tamén que Miguel, se queres ir montando, indicar tamén que o libro da migración, Notas dun galego, que foi editado ou reeditado polo Consello da Cultura Galega, tamén está accesible e descargable gratuitamente por internet. Se vostedes buscan Antón Paz, Consello da Cultura, teñen ali a ficha e poden descargarse gratuitamente o libro da web do Consello da Cultura. Imos a continuar, cambiamos de época, ímonos bastante máis atrás no tempo, 2000 anos para atrás, para falar sobre os castros da Pobra e a súa contextualización nos castros do Barbanza. Como saben, a cultura castrexa no Barbanza é un fenómeno cultural importantísimo, está en preparación nestes momentos por parte dos concellos de Arousa,
Barbanza Arousa, da Arousa Norte, un parque arqueolóxico da Idade do Ferro, que será o primeiro como tal concebido en Galicia e que ten como sentido poñer en valor unha cultura especialmente singular. O que lle pedimos a Miguel Ángel, que ahora lles comentarei, era para nós moi interesante porque o Barbanza é unha das comarcas de Galicia, eu creo que se pode afirmar que é a comarca con maior número de xacementos arqueolóxicos de Idade do Ferro excavados, con maior número de castros excavados. Desde hai moitísimo tempo, desde antes da Guerra Civil, hai excavacións en castros do Barbanza. Eso significa unha cantidad de información científica increíble para coñecer esa cultura que de alguna forma marca tanto Galicia, non? Entón, queríamos que Miguel Ángel Vidal Lojo era unha das persoas indicadas para poder amosarnos unha visión, unha panorámica xeral de todo isto, do poboamento castreso no Barbanza, porque non é tan habitual, moitas veces se fala moito dos xacementos concretos, pero ter unha visión de algo que logo ele nos poderá explicar, pero unha das cousas máis sorprendentes do Barbanza, digamos, dos castros do Barbanza é a súa enorme diversidade. Hai castros que son tremendamente diversos entre sí, que nos contan cousas moi interesantes, pero moitas veces non temos a panorámica. Por iso queríamos contar con Miguel Ángel, que é un arqueólogo, non sei se pode dicir de raza, pero desde logo de vocación. Desde o ano 95 le va traballando no que se coñece como arqueoloxía de xestión. A arqueoloxía de xestión é a arqueoloxía que realiza excavacións ali onde se van facer infraestructuras, equipamentos públicos, autoestradas, etc. É unha arqueoloxía durísima, porque teñen que traballar non no verán moitas veces, senón no inverno, a veces en condicións moi difíciles, traballan contra reloxo, ademais, moitas veces para conseguir poder excavar de unha forma razonable en tempos moi limitados, moito máis limitados que na arqueoloxía, digamos, científica. Ele está bregadísimo neso, e non só iso, sino que, agora traballa xa como técnico de cultura no Concello de Ribeira, pero ten experiencia na excavación de xacementos arqueolóxicos aquí no Barbanza. É o responsable das primeiras intervencións arqueolóxicas na campaña no Castro da Cidán Ribeira, que se non foron últimamente, recoméndolles que vayan, porque vai ser un novo icono, estou convencido, da cultura castrexa da Idade do Ferro en Galicia, é unha cousa espectacular. E tamén excavou noutro enigmático xacemento, que supoño que nos falará del tamén, que é o Castro de Porto Baixo, que está ali preto no Parque Natural de Corrubedo, Preto Vilar, un xacemento extrañísimo, ten a experiencia suficiente como para poder facernos unha panorámica deste singularísimo patrimonio arqueolóxico que temos aquí na comarca, e do que a Pobra pois ten dous expoñentes, que son o Castro de Punto Estreira e o Castro da Cora de Posmarcos, pero que tamén ten algún outro xacemento vinculado ao Ferro, como no Alto do Barbanza, e que nos últimos anos, que non sei se a palabra revolución, pero que realmente foi un xacemento arqueolóxico, un curral de Idade do Ferro, que é único en Galicia, polo menos o primeiro datado. É dicir, aquí, témolo aquí no propio Concello da Pobra do Caramiñal. Entón, cando estedes preparados, se non sigo contando cousas de Miguel Ángel dos Castros, que aquí hai carrete para contar. Pero bueno, é dicir, vamos a... supoño que poderemos ver ese momento, aquí está. Sinalar tamén con respecto aos castros, por poñerles en contexto mentre se les acaban de facer, cando se dicía que os castros do Barbanza son os máis coñecidos, son os máis excavados, e a cantidad de información que hai, pero que realmente a última publicación que eu coñeza nos que se abordan de maneira global toda a cultura, pois é un libro mítico do Barbanza, que é Prehistoria e Arqueoloxía da Terra do Barbanza, de Xerardo Grafoso, que é dos anos 80,
dos anos 80, e a partir dese momento pois houve algúns estudos parciais que abordaron un poquinho o poboamento da Edade do Ferro, pero que nunca puxeron en valor todo ese patrimonio, digamos, científico. Está vostede, don Miguel Ángel? Sí. Disculpade. Pois nada, quedades con eles. Porque non me iban aquí as diapositivas. Bueno, imos a empezar entonces. Boa tarde a todos, benvidos, por suposto, agradecer a presentación do amigo Manolo, tamén agradecer, por suposto, en primeiro lugar ao Concello da Pobra do Carmiñal por me ter invitado, especialmente o seu alcalde, a Xosé Lois, a Concelleira de Cultura, Patricia, como non tamén a dous dos valedores destas xornadas, como son Juan Carlos e tamén Manolo Gago. Así que levamos xa a cuarta edición. Espero que isto continúe e que siga con éxito como ata o de agora. Tamén agradecervos a vos, a todo o público, por estares aquí, porque un día como hoxe pudechedes escoller outro lugar para estar, sin embargo, voluntariamente aquí estades. Así que moitísimas gracias a todos. Bueno, como está aí no título desta imaxe, hoxe vou a falar dos castros da Barbanza. O título é que nos contan os castros. Certamente é un tema moi extenso, moi amplo, pero que vou a tratar de alguma maneira de sintetizar ou de resumir cos últimos coñecementos que temos en base ás últimas intervencións arqueolóxicas que se fixeron. Evidentemente 40 minutos é pouco, pero por intentalo que non quede. Ben, comezamos co contexto xeográfico do que imos a falar. Aí vemos unha imaxe aérea do que é a Barbanza. Como falaba antes Esperanza, da casa de Paz Míguez, isto tamén é unha cousa similar, é unha gran proa dun barco que se mete no mar, casi de forma violenta, pero que, sin embargo, conforma, tanto no norte como no sur, como oeste, unha serie de calas moi amigables, de feito, para a propia vida, para o comercio, para o trasego de persoas, para as viaxes, para a agricultura, para a pesca, etcétera, etcétera. E non solamente agora, senón que, como imos a ver tamén, na antigüidade. Bueno, falamos do espazo, agora do tempo. Vamos a falar dos primeiros 1000 anos antes da nosa era, antes de Cristo, é dicir, casi entre 2500, 2500 e 3000 anos antes de agora. E poño este diapositivo porque realmente non me gusta, cando falo por o público, falar de anos, porque son unhas cifras un pouco que son difíciles de captar, pero esta imaxe gustame especialmente porque á esquerda vemos un dolmen, o dolmen das Xeitos, que posiblemente moitos de vos coñezades xa, e á dereita unha imaxe do castro que temos aquí na Pobra, un dos castros da Pobra, do Xobre. E a min gustame pensar que, por exemplo, cando un habitante dese castro castrexo se dera unha volta por as Xeitos, pensaría exactamente o mesmo ou parecido ao que nós podemos pensar dos que habitaban o castro. É dicir, quen vivía aí ou quen morre aí? Porque aproximadamente hai os mesmos anos de diferencia entre esa estrutura e a outra, non? Medido en tempos máis humanos, estaríamos a falar de aproximadamente 90-100 xeneracións hacia atrás de nós, é dicir, a nosa avoa, o noso avó número 100 aproximadamente é o que estaría vivindo nestes espacios, nestes castros. Ben, parece unha pregunta que non ten moito sentido, pero creo que é importante. Que é un castro? Evidentemente, non é unha casa, como moita xente habitualmente pensa, senón que é un modelo de ocupación do territorio que, de forma abrumadora e aplastante, aparece nese primeiro milenio que contei aquí no noroeste peninsular. Como sabedes, son as primeiras aldeas estables na historia do noroeste, as primeiras aldeas estables, e son fundamentalmente arquitecturas domésticas, pétreas, con vivendas, lóxicamente, no interior,
cunha potentísima arquitectura defensiva, con murallas, con foxos, con terrapléns, e que están construídas para perdurar. Digamos que son unhas sociedades que van a permanecer tempo nese lugar, se van a establecer aí, non? Con anterioridade, os xacementos, as vilas, as aldeas eran estacionais, se fixaban durante un determinado tempo e despois cambiaban de lugar pois, en función de múltiples factores, económicos, sobre todo, etc. Pero, coa chegada desta cultura, da cultura castrexa, este modelo muda de forma completa. Bueno, aquí, esta imaxe, o país dos 3.000 castros, que parece un eslogan, pero ten moito de realidade, porque se estima que en Galicia hai sobre alrededor de 3.000 castros. 3.000 castros. Lóxicamente, non están todos investigados, ni moitísimo menos, e curiosamente, digo que esa cifra se aproxima ao número de parroquias que temos en Galicia, e isto non é casual, pode parecer algo, pois, en fin, azaroso, pero non, e ten un porqué. E por qué? Porque basicamente ese modelo de ocupación de territorio vai a ser tomado como punto de referencia para, posteriormente, en época romana e tardo medieval, digamos que é un modelo para crear toda a estructura de ocupación de territorio posterior, tanto a nivel administrativo como tamén a nivel das divisións eclesiásticas. Digamos que ese é o modelo que se toma. De aí esa semellanza entre unha cifra de castros e das parroquias. Aquí nesta parte, neste gráfico de abaixo, se recolle precisamente por concellos a relación entre as parroquias e os castros. Como vedes, non é exactamente unha ratio 1:1, pero case. De feito, se os sumamos, aparece aquí o resultado, 1:1. Bueno, esta é unha imaxe un pouco seria para isto, pero gústame traela para falar un pouco a utilizo para decir que o que sabemos dos castros basicamente gracias á arqueoloxía. A arqueoloxía, como sabedes, é unha disciplina que trata de coñecer o pasado a través dos restos materiais. Segundiño. Aquí está. Ben, pero non solamente a arqueoloxía. De feito, temos algúns datos que nos dan os escritores, os xeógrafos e historiadores grecolatinos. Bueno, aquí é un mapa do noroeste onde situei os diferentes nomes dos povos cos que os romanos designaban, non sei se me escoita ben, sí, designaban os diferentes povos do noroeste cando chegaron. Como vedes, no Barbanza temos aí ese nome para esta marqui, coñecíanos por ese nome, que en latín quere dicir ni máis ni menos que os que están por debaixo do río Tambre, é dicir, todo o que sería a península do Barbanza. Temos a sorte que, bueno, é un topónimo, digamos, que aínda se mantén actualidade, dunha forma diferente, pero se mantén aquí en San Isidro, en Posmarcos, e tamén sigue, digamos, que estando en boga no que a división eclesiástica, como vamos a ver máis adiante. De maneira que os castros dos que vou a falar agora, nun rato, seríamos, digamos, todos aquí os posmarquenses, nos poderíamos chamar, non? Casi. Bueno, exemplo do anterior, aquí vemos unha estela funeraria, aquí, non deixa de ser unha lápida dun cementerio de época romana, está no Museo Provincial de Lugo, quero recordar, e é moi interesante porque aí aparece en latín isto, Supertamarca, que está aquí,
que si antes éramos os presamarcos, estábamos por debaixo do Tambre, eso traducido é os que están por riba do Tame. É dicir, esta rapaza pana que morreu con 25 anos pon o nome de onde era. É dicir, sería unha rapaza pois que estaría que viviría, que a súa orixe estaría entre Outes, Muros, Carnota ou por aí. Ademais, hai un detalle importante que é do Castelo en Miobre, que fala do Castro de Miobre, que evidentemente non sabemos cal é de momento. Bueno, aquí do que falaba antes, o que son as divisións eclesiásticas de Galicia, que aínda se mantén pos marcos de arriba e pos marcos de abaixo. E como estamos falando un pouco das fontes clásicas, xa antes de entrar profundamente no tema, aquí amoso algúns dos exemplos que estes escritores latinos pois dicían sobre as poblacións que vivían aquí antes da súa chegada, non? Vemos aquí a Plinio el Viejo, que fala dos presamarcos aquí, e aquí Estrabón, non sei se o ledes dende aí, pero fala, claro, dos povos un pouco bárbaros, do salvaxe desexo dos seus instintos bestiais, lávanse con mexo guardado de tempo en tinas, e que tanto os homes como as súas mulleres lavan os dentes con el, como se di dos cántabros e dos seus veciños. Claro, isto lóxicamente hai que lelo entre liñas, porque evidentemente é unha versión do mundo romano un pouco frente ao bárbaro, non? Unha idea de justificar, digamos, o que é a incorporación desta zona ao seu mundo romano, non? Bueno, despois deste sobresalto que acabo de ler, imos xa coa cartografía do Barbanza, neste planiño, amosando xa os castros que temos, co seu nome, en azul os que aínda están sin investigar, de alguma maneira, e en vermello os castros que en maior ou menor medida temos información gracias a sondaxes que se fixeron, excavacións, etc. Aí vemos aquí Punta Ostreira, aquí na Pobra e pos marcos. Bueno, hai 11 castros investigados ata agora. Vemos aí na listaxe por concellos, vai gañando Boiro con 5, Ribeira de segundo, e despois este lote de 3 concellos, entre eles Pobra, onde hai un excavado. Ben, vamos a comezar o percorrido breve polo Castro da Cidá, que é o último castro que se incorporou ao mundo da investigación, é un recén chegado, é un castro en altura, localizado nun outeiro, en Ribeira, dominando ampliamente todo o que é a zona, esa marisma, esa zona de Currubedo e o mar. Ten aproximadamente 2 hectáreas de cumprimento, 2 campos de fútbol, para entendernos, 3 liñas de defensa, unha muralla na parte superior e estes 2 parapetos, seguramente tamén un foxo. Na cima é onde se centrou as intervencións nos últimos anos, aquí arriba. Nesta fotografía tamén estou a mostrar xa en detalle o que son as estruturas do castro, deixadas á vista até agora. Vemos unha gran muralla que cingue todo o que é o interior das cabanas circulares, casi todas de morfoloxías redondeadas, aínda que non redondas, aínda que non circulares, perdón. Este é un detalle dunha das cabanas, unha fotografía aérea dunha das cabanas onde se ve a zona da porta e un espectacular enlousado de pedra, e a traigo un pouco para ver como neste momento as estruturas arquitectónicas se van adaptando á propia orografía do terreo. Vemos aquí todas estas pedras que son propias do entorno e como van cabalgando sobre elas. Bueno, unha escolma de materiais arqueolóxicos que se detectaron, aquí un coitelo afalcatado de ferro,
Aquí vemos tamén ese gusto polo adorno dos castrexos, cunhas doas de colar, de pasta vítrea, uns elementos que nos, os arqueólogos, lle chamamos fusaiolas, que teñen que ver con todo o proceso de fiado, o proceso do téxtil. Aquí uns fragmentos, uns anacos cerámicos. Fixemos tamén uns estudios que xiran alrededor da agricultura e un pouco da paisaxe, neste caso sobre unhas sementes que encontramos no xacemento de trigo, de cebada e de millo miúdo, que son, digamos, as tres sementes tamén que máis aparecen noutros castros. Por lo tanto, nos dan datos sobre a agricultura, o tipo de agricultura que manexaban, basicamente, non? Tamén, neste caso, e aquí arriba, ainda que está, isto ten que ver co tema das análisis de carbón para conseguir saber esa paisaxe un pouco que rodeaba o castro, non? Vemos bosques mixtos, caducifolios, sobre todo coa presenza de carballo e de sobreira, basicamente tamén monte baixo, pois como agora, pois toxo e xesta, e tamén a presencia de algunhas árbores que dan froitos e dos que se podían beneficiar os castrexos. Neste caso é unha nogueira, que tamén é un aspecto importante, porque ata agora a nogueira non se atopou nos rexistros de outros castros, é moi raro atopalos. A foto da dereita, este que está aquí, a puxe non se ve nada, vense como unhas motiñas aí, non sei se se pode percibir en color alaranxado, e isto, digamos que son unhas escorificacións que chamamos nós que derivan do proceso metalúrxico relacionado, fixemos as analíticas correspondentes, que está relacionado coa metalurxia do cobre e do bronce, coa fino dese material. O castro da cidade non solamente son esas estruturas castrexas, tamén na cima detectamos outras cousas máis recentes no tempo. Este edificio que marco aquí, cuadrangular, e que está sobre dúas cabanas circulares, resulta que 2000 anos despois da ocupación do castro, concretamente a finais do século XVIII, 1790 e bastantes, a Marina de Guerra emprendeu un reforzamento, digamos, de todo o que é a fachada marítima da costa galega, porque estábamos nun pleno conflicto bélico con Inglaterra, basicamente. Para reforzar e controlar o tráfico marítimo se instalaron unha serie de edificios que se chaman casetas vixía, e que unha delas é esta. Sabémolo tamén por documentos de arquivo. Moitas veces a arqueoloxía chega ata onde chega, pero tamén os vellos papéis son capaces de darnos pistas sobre estos asuntos. Ben, pasamos xa a outro castro tamén en Ribeira. Este é o castro de Porto Baixo. Tamén se localiza nunha pequena península pegado ao mar. Foi intervido no ano 2005, tamén recentemente, pero foi intervido pois cunha intervención moi pequena, cunhas sondaxes que se fixeron. Desgraciadamente non houve moita sorte, porque esas investigacións non foron moi fructíferas, e deixanos agora mesmo máis interrogantes que respostas. Detectouse, eso sí, unha gran muralla exterior, unha muralla que acada no seu punto máis alto os 3 metros de altura, ten 5 metros de anchura, impresionante, pero realmente son dúas murallas, como vemos aquí no dibuixo, unha muralla exterior, unha muralla interior, e despois un gran recheo de pedra e terra. A muralla interior, como vedes, é escalonada, ten uns chanzos, 3 chanzos aí, pero, como digo, pouco podemos decir, porque non nos apareceu ningún material que nos axude, que nos aporte información e nos permita situar o castro no seu lugar. Ben, aquí continuamos en Ribeira, a 2005, nesta zona
Sintribeu, a Universidade de Santiago, Punta Pericos, en Couso, ao lado do mar tamén. Os seus investigadores falan dese xacemento como a historia dun gran fracaso, e dun fracaso, pero un fracaso afortunado. Por qué? Porque o que iban buscando realmente era algo moito máis antigo. No seu día aparecera este fragmento cerámico, que é ben coñecido polos prehistoriadores, cerámica campaniforme, que é moi anterior ao mundo castrexo, e entonces eles viñan con esa idea para tratar de identificar ese xacemento, pero atopáronse ca sorpresa de que ali ese xacemento non estaba, ali había outra cousa. E o que había era precisamente os restos dun castro xa da Segunda Idade do Ferro, xa bastante avanzado no tempo, coas súas cabanas circulares, apareceu tamén moito material de importación, pero tamén noutro dos lugares dese xacemento apareceu algo todavía máis antigo, un xacemento do bronce final, co cual as expectativas de localizar un xacemento dese estilo se mudaron, pero afortunadamente gracias a eso podemos descubrir que nese mesmo lugar hai dous xacementos diferentes. Bueno, aquí está Neixón. Neixón xa é un vello coñecido na investigación arqueolóxica galega, tamén do Barbanza, por suposto, desde que Florentino Cuevillas e Bouza Brei, esta xente tan fantástica da xeración Nós, comezou no ano 1925 a excavación deste castro pequeno. Ten este castro a honra, de alguma maneira, de ser o primeiro castro excavado en Galicia con metodoloxía científica, desde o mundo da academia. É dicir, casi dentro de 3 anos se cumple o centenario. Vemos aí na fotografías típicas, vivendas circulares, e abaixo aquí son 2 láminas dos dibuxos do momento, da década dos anos 20 do século pasado, onde Cuevillas e Brei dibuxan unha serie de obxectos que lle apareceron aí. O traigo simplemente para falar de algúns destes obxectos que, digamos, que afunden as súas raíces na idade do bronce e na idade do bronce atlántico, que ten moito que ver con todo o que estaba sucedendo nese momento na fachada atlántica. Bueno, este Neixón grande, están moi pegadiños un ao outro. Aquí vemos unha gran estrutura defensiva que pecha o recinto, ten foxos tamén. Fai uns anos se levaron unhas importantes intervencións dirixidas por Surxallán, que están publicadas, están a disposición, están publicadas en todos os outros, quero recordar. No seu interior foron recuperados moitísimo, abundantísimo material, sobre todo material que nos vincula co mundo do Mediterráneo, isto é moi interesante, tamén restos de actividade metalúrxica, e tamén unha serie de depósitos que os seus investigadores interpretan como depósitos fastuosos que teñen que ver con ritos de comensalidade, que agora vou a falar deles. Bueno, aquí algúns exemplos do material deste Neixón grande, materiais de adorno en bronce, fíbulas, uns alfinetes para o cabelo, aquí abaixo o dibuxo dunhas cerámicas que teñen que ver co proceso metalúrxico, crisóis, e aquí á dereita unha xerra que nos denominamos tipo toralla, que son un tipo de xerra que se ven vinculando ao consumo de determinados líquidos en determinadas celebracións, en determinados contextos, non? Tamén apareceron moitos depósitos de cunchas, como non podía ser de outra maneira, nun castro que está pegado ao mar, onde os recursos mariños eran aproveitados. Bueno, este é un dibuixo idealizado deses banquetes ou desas comidas fastuosas que non deixan de ser, nestas ocasións, mariscadas, basicamente, e como acabamos de falar aquí, ben representada esta xerra tipo toralla, ademais de outros elementos, que, bueno, estes cacharros que veñen do Mediterráneo e que se detectaron aí en Neixón, como digo. Bueno, aquí os restos destes moluscos, destas mariscadas que aparecen nos castros en forma de cuncheiros, que nos chamamos,
e que non deixan de ser os basureiros, os desperdicios do consumo. Ben, chegados hasta aquí, a decir que a investigación agora mesmo postula a Neixón como un castro de referencia no que é a Ría da Arousa, no que son as Rías Baixas. Unha referencia relacionado con ese contacto co mundo mediterráneo a través da navegación. Ten unhas boas condicións de localización, está pretiño ao mar, ten unhas calas cerca, e hai que recordar, claro, que o mar foi e é unha autoestrada, pero máis na antigüedade. Era por onde chegaban as ideas, por onde chegaban as mercadorías e por onde chegaban tamén persoas e obxetos, non? Aquí vemos, quixen traer esta imaxe, que este fragmentiño tan, bueno, en principio tan pequeno, tan insignificante, pero que para nós isto di moito. Este é un fragmento dun aríbalos, é dicir, é un cacharriño moi pequeno que ven dese mundo púnico, do mundo mediterráneo, e que seguramente fora un contedor de perfumes ou de aceites esenciais. Isto está realizado nunha pasta vítrea, que aquí non se facía. Aquí á esquerda un pouco, pois, esa unha ilustración, non? Unha imaxe dunha embarcación púnica, pois, chegando ás nosas costas e descargando un pouco de mercadoría. Bueno, seguimos agora unha perspectiva de Cabo de Cruz. Este é o Castro do Achadizo, en Cabo de Cruz, para quen coñece, está ao lado do Porto Antigo, entre o Porto e o Clube de Rema aproximadamente. Está bastante desvirtuado porque o pobo está en riba do castro, por suposto arrasou parte do castro. Fixéronse unhas intervencións no ano 91, aquí Tito Concheiro, e ten bastante interés porque, bueno, os resultados son bastante elocuentes, non? Fálanos dun castro que ten unha pervivencia prácticamente casi ao longo de todo o primeiro milenio, non chega ao mundo romano. Creo recordar que foi un dos primeiros, e non o primeiro castro onde se fixe unha investigación seria sobre os concheiros, un castro que está ao lado do mar, aparecen moitísimos restos de cunchas, de fauna, de peixe tamén, incluso se chegou a propoñer que debido á abundancia de sargo, que identificaron como sargo, se chegou a propoñer a posibilidade de algún tipo de proceso de conservación de ese sargo, ou ben salgado ou ben secado ao aire. Aquí estamos no Concello de Boiro, en Muimenta, Coto do Espiño, unha intervención recente do ano 2016. Detectouse un xacemento que non estaba investigado hasta ese momento, descoñecido. Trátase, ao contrario dos castros que vimos antes, dun xacemento que está no interior, non está na beira do mar, está no interior. Seguramente pois os recursos estarían baseados fundamentalmente no control da agricultura e da ganadería. Vemos aquí unha imaxe da muralla, que os seus investigadores falan que pudo ter máis de 3 metros de altura, e aquí os restos dun muiño circular, un muiño de man, onde se moían pois todo o gran, non, procedente da agricultura. Este é moi frecuente que aparezcan en castros, é moi habitual. Bueno, este castro creo que o coñecedes todo, Baroña. Eu creo que todo o mundo, cando lle falas de castro, lle ven este castro a retina, é un símbolo xa, non solamente a nivel da arqueoloxía, sino tamén a nivel do turismo. Ten unha característica moi especial porque, claro, é un castro que para chegar a visitalo tes que ir baixando, non como a maioría que tes que ir subindo e non o chegas a ver hasta o final. Baroña che vai permitindo facer prácticamente unha vista aérea, a vista de paxar ou ir chegando ata el, valo vendo en todo momento. Ten unha superficie moi grande xa excavada porque xa se ven intervindo desde o ano 33.
Bueno, aquí vemos tamén unha fantástica imaxe aérea onde vemos un pouquiño como se configurou Castro con esas dúas liñas de defensa aquí, a primeira cun foxo e despois esta de aquí, e como, digamos, se pode dividir a zona habitacional en tres ámbitos, unha primeira plataforma, unha segunda e unha terceira, localizadas a diferentes cotas, unidas por unhas escaleiras, casi prácticamente a modo de barrios, non? Poderíamos estar falando de Baroña de arriba, Baroña do medio e Baroña de abaixo. Bueno, aquí como anécdota decir que o primeiro que interviu Baroña non foi cunha idea científica, non foi desde a academia, foi esta persona que estades a ver aquí, un carabinero que estaba destinado en Porto do Son, e que era unha persona que era moi aficionada ás antigüedades. E entonces el comezou a facer ali unhas excavacións non cunha óptica de incrementar o coñecemento científico, sino cunha óptica decimonónica de coleccionista para intentar pois recoller obxetos antiguos, non? Basicamente. Tivo moita repercusión nos medios de comunicación no seu día, e incluso palabras textuales dicían que aquelo era unha romería. Todos pensan que vai aparecer unha mina de ouro, se decía. Cando faz unha excavación hoxe en día, eso tamén se di, quero dicir, pouco cambiou, non? Dicir que sacou moitísima información, non está publicada, moitos obxectos, pero que algúns deles desapareceron. Veuse na obriga no ano 36, ao estallar a Guerra Civil, a fuxir de forma case que precipitada, polo visto, nun barco de muros, e levou con el pois moitos desa colección, non? En fin, é unha pena, pero é así. Porque escapou? Bueno, porque se comenta que os carabineros, digamos que era un corpo que maioritariamente eran republicanos, entonces non sei se é o caso exactamente de Pablo Díaz. O caso é que escapou. Bueno, esta é unha foto no propio Castro. As excavacións continúan, nos anos 70 ven José María Luengo, hai unha publicación fantástica dun libro moi fermoso con dibuxos feitos a man por el. Esta é unha fotografía tamén das excavacións de Luengo nos anos 70. Foi o primeiro que foi capaz de periodizar, de decir de que momentos cronolóxicos estamos falando. Alrededor do século IV antes de Cristo, falaba el. Continúan as intervencións con Calo Lourido, que sabedes que é de Porto do Son, e máis a portuguesa Teresa Sueiro. Digamos que a intervención máis profunda que se fixo aí, a que está máis traballada e a que está publicada tamén, non? O que ocorre que, bueno, dan uns datos de unhas datacións entre o século I antes de Cristo e despois que son bastante discutidas, aínda que tamén hai que decir que abren a posibilidade de que haxa ocupación anterior a eses anos, non? Estas son dúas das publicacións de Calo. Bueno, máis recentemente xa no tempo, en Baroña se sigue intervindo, pero xa desde outra óptica diferente, xa non desde unha óptica da excavación, sino máis de conservación e de posta en valor das súas estruturas, un pouco tamén de cara ao turismo. Aquí vemos a limpeza e a restauración das murallas que se fixo tamén recentemente. Deixan unhas estruturas defensivas espectaculares á vista, verdade? E tamén estas intervencións foron quen de dar cunhas escaleiras en V no interior da muralla que levan a parte superior da muralla. Estas escaleiras estaban tapadas no seu momento por unha restauración que non se fixo en condicións no seu día, e entón non se sabía que existían. E estas últimas intervencións as sacaron á luz. Bueno, chegamos xa por fin a Pobra. Estamos nun dos dous castros que temos aquí no concello, a Croa de Posmarcos, e aproveito tamén para dicir, xa antes o alcalde falou da Croa, que eu creo que hai que aplaudir, non, intervencións de compra dos terreos para que pasen a mans públicas, para que pasen a mans de todos, non, como un paso previo dunha investigación do Castro. Ese é o primeiro paso que hai que facer para facer as cousas ben, de alguna maneira. Deste Castro sabemos moi pouquiño, porque non está intervido, lóxicamente.
Fixéronse uns traballos recentemente de limpeza da vexetación. Esta zona, máis ou menos, estaría na zona casi da Croa do Castro, desta zona de aquí. E como digo, non sabemos nada, pero que sí podemos percibir é que por a súa localización está situado en terras de interior, non está na costa, probablemente tiña unha vinculación moi clara, lóxicamente, co control do rendemento agrícola, basicamente, non? Chegamos a Punta Ostreira. Bueno, Punta Ostreira, como poño aquí, é un libro con diferentes historias, porque eu creo que é máis que un castro, non? Un castro relativamente grande para a zona, entre 2,5 e 3 hectáreas, polo menos 3 parapetos, da sensación, foxos tamén, e trátase dun castro marítimo tamén, que se localiza na península de Cabío, non? E digo que o libro de historias en si mesmo porque, ademais das evidencias que hai dese século I, do mundo castrexo, digamos, pois tamén temos evidencias do mundo medieval, non? Moderno, cos restos do convento franciscano de San Antonio, da igrexa, tamén da industria do século XIX de Salazonera, cunha salazón ali, ademais de outros elementos etnolóxicos e arquitectónicos que hai, casa rectoral, etc. Por eso digo que é un libro de historia para a pobra. Pero claro, comezou mal. O castro este comezou mal, con mal pé, porque no ano 2000, como moitos de vos sabedes, realizouse unha profunda agresión no castro, meter unha pala excavadora e arrasaron parcialmente, non? Sobre todo o sistema defensivo. Tivo moitísimo eco nos medios de comunicación. Aquí aparece un recorte da Voz de Galicia, e ten o triste logro de ser a primeira condena polo penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por unha agresión deste estilo, non? Mandando restituir o depósito arqueolóxico, e derivado desto tamén o Tribunal Superior mandou facer unhas catas de sondaxe para ver hasta que punto esa agresión afectara aos restos. É a única parte positiva porque gracias a eso temos os primeiros datos que coñecemos sobre o castro. Estes traballos fixéronse no ano 2006-2007, como vemos aquí, e foron de interese porque, como digo, temos bastante información que nos permite tamén coñecer un pouco o castro. Topáronse os restos arquitectónicos de cabanas circulares, pero, sin dúbida, o achádego máis espectacular foi este acubillo de armas metálicas, que está agora mesmo depositado no Museo Provincial da Coruña, un puñal, unhas puntas de lanza e un machado. Como digo, Punta Ostreira son máis cousas. Aquí os restos da capela que está construída na cima do castro, a capela de Santa Lucía, que vemos aquí un extraordinario esteo chan feito con cantos rodados, dispostos facendo xogos xeométricos. Eu teño que dicir que nunca puiden entrar aí, porque, como sabedes, é propiedade privada, nunca puiden comprobar isto. Por último, tamén está a romana, da que supostamente apareceu na praia pegada ao castro. Polo tanto, parece que hai indicios de que este castro estivo romanizado, tivo desde o século 3-4 a.C. hasta a época romana. Parece que perdurou durante este tempo. Creo que se me estou estendendo un pouco, vou tentar abreviar, e como estivemos falando de estruturas, de pedras, de murallas, gustaríame falar un poquinho tamén de persoas, non? Con esta ilustración quería amosar un pouco como veríamos a unha familia castrexa. Eu creo que estamos afeitos a ver nos libros antigos, nos manuais, que nos presentan unhas imaxes destes individuos como lastimosos, un pouco asalvaxados, mal vestidos, sucios, incluso cun rostro, cunha cara moi seria. Evidentemente non é así. De feito,
esta ilustración me gusta precisamente porque teñen un rosto amable, como seguramente foi no seu día, xentes que teñen gusto polo adorno persoal, lóxicamente, con collares, como vimos no Castro da Cidade, onde aparece este tipo de colares, non solamente no Castro da Cidade, tamén no Castro do Achadizo, tamén no Castro de Neixón. Parece que había un gusto importante por esta cor azul, por estes colares que tamén viñan de importación, por certo, que antes non dixen. E despois aquí, na vestimenta, por exemplo, do personaxe do individuo masculino, vemos tamén fivelas para xuntar aquí estas dúas partes da capa, fivelas como esta que aparecen tamén, este en concreto de Neixón. É dicir, que estamos ante unha sociedade máis avanzada do que se pudera pensar nun primeiro momento. Isto sería tamén unha representación dunha escena familiar, dun castro, e unha escena doméstica dunha personaxe, neste caso feminino, pois moendo o gran. É dicir, serían moi parecido aos traballos que poidan facer nunha aldea actual, perfectísimamente, non? E que poderían coñecer os nosos avós. Bueno, xa a modo de resumo, e para ir terminando, quixera darlle un pouco forma a toda esta retaíla, digamos, de castros, un pouco deslavazado, pero quería facer unha síntese un pouco para decir que a cultura dos castros, a cultura castrexa, digamos que bebe de dúas fontes, clarísimamente. Por un lado, de todo o que é a fonte do arco atlántico, onde había moitísimos contactos e, digamos, co noroeste é unha peza central, e despois, por outro lado, tamén, e sobre todo a partir dun determinado momento, a partir do século V, IV a.C., tamén do ámbito mediterráneo. Digamos que é a confluencia deses dous aspectos, non? A nivel de arquitectura, como vimos, todos os castros de aquí pois teñen unhas grandes murallas que poden ser interpretadas como símbolos de poder, que fan referencia tamén, lóxicamente, ao conflicto, pero que ademais teñen outro tipo de utilidades. Teñen unha utilidade, sobre todo, control urbano, por exemplo, e outros máis, non? É dicir, son plurifuncionais, por decirlo de alguma maneira. Quizás tamén a imaxe que temos dos castros escavados na actualidade, con pedra e con palla, non sean realmente como eran en orixe. Hai, en fin, diferentes excavacións onde xa amosa que estaban enlucidos, estaban pintados. O sea, que temos que imaginarnos quizáis tamén os castros cunhas cores chamativas, que sería todo un espectáculo, en colores vermellas, en azuis, en amarelos. Eso está documentado a nivel arqueolóxico. E xa despois, en momentos finales, tamén comeza a aparecer a escultura, unha escultura fantástica, con trisqueis, sogueados, con diferentes motivos, con guerreiros, castrexos, que ademais dun sentido puramente estético é evidente que tiñan un simbolismo que a día de hoxe ainda non coñecemos de forma precisa. A nivel económico, sempre se falou dunha economía de subsistencia, por eso poño este interrogante, porque as últimas intervencións o panorama, digamos que é moito máis complexo do que se pensaba. Evidentemente, teñen unha agricultura bastante desenvolta, sabemos que o trigo, o centeo, o millo miúdo, ademais de moitas leguminosas que cultivan, unha cabana gandeira que perfectísimamente sería asimilable prácticamente actual, con porcos, con ovellas, con vacas, os castros máis próximos á costa, lóxicamente os recursos do mar era unha fonte moi importante de abastecemento e de consumo. Aquí poño este anzol para que vexades que nesa época, este é un anzol da época, non é dun castro daqui, pero dun castro de Monte Alegre, para que vexades que son similares aos actuais, é dicir, sabemos que pescaban a liña cunha liña, e tamén sabemos, por especies de peixes que aparecen nos castros, sabemos que tiñan que ter algún tipo de pequena embarcación, porque son peixes que solamente se poden pescar a certa distancia da orilla do mar, da ribeira do mar, non? A caza tamén sería un complemento para a súa economía. Eran grandes metalúrxicos, manexaban moi ben
o bronce, facían pezas espectaculares como estas fíbulas, tamén eran bos ouribeiros, manexaban o ouro, como vemos aquí. Este é unha arracada que apareceu en Porto do Son, de ouro. Eran tamén uns fantásticos artesás, producían unha cerámica a partir, sobre todo, un certo momento moi espectacular, con moita decoración, diferentes formas, diferentes tamaños. Manexaban tamén, facían as súas propias roupaxes, manexaban o téxtil, como vimos nalgúna das diapositivas que puxen do Castro da Cidade, onde aparecen esas fusayolas que teñen que ver co proceso do tecido. Seguramente os castros das Rías Baixas e os castros daqui da Península do Barbanza tiveron unha evolución diferente a outros castros do interior, estaban na primeira liña de ataque, digamos, dese comercio, tanto coas sociedades do Atlántico, cos grupos do Atlántico, como dos grupos do Mediterráneo. A xente do Mediterráneo viña aquí basicamente polo estano, aínda que non só, pero basicamente. Eles nas súas terras teñen moito cobre, pero non teñen estano, e o necesitan para facer bronce. E iso é o que pensamos a día de hoxe, cal era o elemento básico ou interese que tiñan en comerciar con nós. Nós aquí nesta zona temos bastante, non? E a partir xa dun determinado momento, xa hacia finales dese mundo castrexo, pois xa vemos uns contactos xa co mundo romano, e por fin nos chega o viño, cheganos moitísimo viño en cantidades importantísimas. As Rías Baixas temos restos de ánforas que sabemos que eran de viño, se fixeron análisis de contidos, ánforas vinagres, pero de forma arrolladora. Ademais, creo que a zona do Imperio onde máis viño, onde máis ánforas Halter 70, que é un tipo de ánfora que era contenedora de viños. Ánforas, para que non saiba, son uns grandes recipientes onde se traían as mercadorías, non? E, bueno, quedan moitas cousas por dicir. Me temo que me pasei, pido disculpas, me pasei uns minutos, e aquí o vou a deixar. Bueno, moitas gracias pola vosa atención e, bueno, quedo un pouco a disposición de aclarar algunha dúda, algunha pregunta cando toque, cando estime a organización, sin ningún problema. Temos agora un descanso de media hora, retomamos despois as conferencias e teremos as preguntas ao final, reitero, unha vez que rematemos as intervencións. Esquéceseme algo isto? Perfecto, pois iso. Son a 20. A menos 10 estamos aquí.
Xa non vou subir, Xa me quedo aquí. Bueno, cando me digas. Xa. Bueno, pois mentras vos acabades de acomodar, vamos a presentar a seguinte ponencia, que se titula Os areos, o barrio industrial da Sardiña no século XIX. Pero antes desta, se me permite roubarche uns minutiños, que eu quería que temos aquí entre o público que non sabíamos a Rubén, que é o que fixo esta ilustración tan bonita que tendes na man, e non sei, polo menos que o coñezades. É un rapaz moi novo que fixo, creo que un traballo espectacular, e bueno, non sei se te apetece dicir algo. Sí, pois mira, acércate. Hola, boas tardes a todos. Bueno, este foi un traballo que nos levou como un mes preparar, tuvo moitas correccións que eu creo que tamén foron en favor de poder crear unha ilustración cunha chea de detalles completa e que aporta información a aquela persona que vaya a vela sobre unha época da Pobra do Caramiñal que foi moi activa a nivel industrial. Como podedes ver, están ali as sardiñeiras limpando a sardiña que traen os barcos, os galeóns, descargan a sardiña, límpase e logo introdúcese en tabais co proceso de salgado, que logo supoño que se falará del. A idea, pois, se vos fijades na alineación das casas, de como está todo o barrio das Areais, era de representar tal cual a orde que tiñan todos os edificios hasta o final da costa. Entón, non sei moito máis que dicir, pero é creo que o traballo da ilustración pode axudar moito tamén o traballo da historia, o traballo dos historiadores, porque funciona aportando algo que normalmente non, como por exemplo no caso dos castros, a información visual non suele quedar, entonces sempre é necesario unha profesión como a artística que nos poida ofrecer, como igual que os historiadores, un punto de información que nos poña un pouco os pés da terra sobre este tema. E non lle roubo moito máis tempo aquí ao compañeiro. Bueno, pois moitas gracias, porque el non tiña pensado falar e non é fácil, pero así polo menos coñecedes a quen fixe esta lámina tan bonita e como di el necesaria, como é a ilustración. Pois bueno, vou a presentar a José Manuel Vázquez Lijó, que para nós é que el é pobrense, doutor en Historia por a Universidade de Santiago de Compostela, é premio de tese doutoral en Humanidades e Ciencias Sociais da Diputación Provincial de Pontevedra, e desde o 2007 ata a actualidade exerce como profesor asociado da área de Historia Moderna da Facultade de Humanidades e Documentación da Universidade da Coruña. Docente en másteres oficiais da Universidades de Murcia e Pablo de Olavide en Sevilla, compatibiliza as súas tarefas académicas coa dirección do Museo Marea do Porto do Son desde o 2013. Especialista en Historia Marítima de Galicia e autor de 6 libros e de máis de 30 publicacións científicas en revistas e obras colectivas que teñen o mar e as súas xentes como rede. Ten investigado sobre o sistema de recruta para a Armada Borbónica, as tripulacións dos correos marítimos, o consumo de peixes e mariscos polos monxes, a onomástica naval, os vínculos entre a Casa de Goiáns e a Illa de Sálvora, a carpintaría da Ribeira nos séculos XVIII e XIX, etc. Premio Manuel Murguía de ensaio no 2017 polo seu libro O son que coñeceu a Ramón Camaño, Xentes e espazos dentro e fora do marco fotográfico. A súa última monografía leva por título Donos de seus, loitas, arelas e froitos da xente de mar de Porto do Son, editado por Xerais en 2019.
Eu deixo-vos con el, creo que esta vai ser un relatorio moi especial para a xente da Pobra, sobre todo, aunque xa me enterei por aí que hai máis sitios tamén moi importantes, pero bueno, creo que é algo no que te está traballando moito, tamén co Concello, que temos moitas ganas de sacar adiante este tema, e creo que vai a ser unha boa charla. Nada, disfrutade e xa che deixo. Bueno, boas tardes a todos. Por suposto, de recibo agradecer aos organizadores destas xornadas que me hayan convidado. Para mí é un placer estar aquí. Non teño moitas posibilidades de falar pa xente do meu povo. Desde logo, de verdad que estou moi contento. Agardo facelo ben. En verdad, estaba pensando antes, a raíz de que Miguel mencionase a Indiana Jones, que eu neste espazo teño estado moitas veces no Galiñeiro, onde está ahora a miña muller e a miña irmá aí arriba. E lembro que ese fascinante momento en que se encendían as luces na oscuridade e un pois quería ser Han Solo. Pero bueno, non vamos a falar de Hollywood tan máxico, temos que volver á realidade da Pobra e imos falar dos areos. Por suposto, quero agradecer moito a infinita paciencia de Rubén para todas as miñas matizacións respecto a unha lámina que se fixo coidando o máis posible a realidade fotográfica e despois eu engadindo unha serie de elementos que fan realmente, penso que é unha panorámica acertada, axeitada da Pobra fai aproximadamente 115 anos. Dígovos por qué. Si funciona este punteiro, que supoño que sí. Mirade, collemos de referencia máis ou menos o ano 1905. Por que? Porque a casa máis nova que hai aquí é esta, o Noguira, para entendernos. Foi feita no ano 1905. Era xunto con esta daqui do fondo, que aquí a xente da Pobra coñece, que é de Emilio Barreras, a casa de Emilio Barreras, pois as casas máis burguesas dos areos, pero os areos comezaron moito antes. Mañá, os que teñan a sorte, penso de acompañarnos, non vai a prazas para todos, pois iremos parando nos areos, no areal, e iremos falando un pouquiño de como foi medrando. Hoxe vou falar tamén desto, pero tamén de outras cousas. Teño moito interés particular, Patricia Sabo, temos falado, de visibilizar as mulleres. Nesta charla non vou falar das mulleres, pero as mans das mulleres fixeron posible esta industria, ese desenvolvemento da industria en torno á sardiña, porque máis do 90%, entre 80 e 90% das empregadas nestas industrias eran mulleres. Cando menos aquí as temos, pois carrexando o sal e a sardiña, que eran os produtos básicos que entraban e saían deste pobo, e aquí, por suposto, as pescantinas, pois habilitando a sardiña. Ben, vamos a ver. Que era os areos fai 200 anos? Os areos era un espazo baldío, como podedes comprender, sin ningún límite de defensa a area penetraba moito. Entón eran terreos bastante, cativos desde o punto de vista da agricultura, que era como podedes supoñer, era unha fonte de riqueza fundamental, non solamente aquí, sino en toda Galiza, aquí co complemento da pesca. Ben, que existía aquí fai 200 anos? Pois había leiras pequenas, de menos dun ferrado, escasamente productivas, polo que vos dixen, era do dominio directo da Casa de Goiáns, das Xunqueiras, da Casa de Xunqueiras. Perdón, Casa de Goiáns, isto veume aquí a Boiro, por falarme de Goiáns antes, Xunqueiras, por Deus, Goiáns en Boiro. Estaba usufrutuado en réxime foral. O foro, para que non o saiba, era o contrato máis extendido en Galicia, supoñía a cesión do usufruto da terra durante moitas xeracións, varias xeracións, a cambio do pago dunha renta ben en gran, en especie, ben en centeo, en diñeiro. E estaba delimitado polo camiño á ponte do Santo Antón, que ainda temos aí ben visible, e as marismas, porque era unha zona de marismas. Estaba sin edificar ata principios do século XIX. Ben, este é un mapa bastante bo
cartográfico da costa galega de 1791. Poño velo polo seguinte, porque despois ides a pensar canto se desenvolveu a Pobra sin ter un peirao, hasta moi tarde. O peirao que tedes aquí, foi moi rápido. O peirao que tedes aquí é o único que vedes, o 84, e o ponte, fixadevos como destaca o enxeñeiro, estruturas que non son casas. As casas son estas, daquela, sabedes, había dúas vilas, non se unificaron hasta a principios da década de 1840, vale? Foron dous concellos separados hasta ese momento, e marca aquí o peirao de Palmeira. O peirao de Palmeira existía entón, era unha infraestructura portuaria que existía. A Pobra careceu de infraestructura portuaria ata a década de 1890. Non había ningún tipo de peirao. De acordo? Iso creo que tengades en conta porque é importante para que vexades que iso non foi un hándicap para o desenvolvemento económico da nosa vila. Ben, este é un proxecto de saneamento e desecación da Xunqueira, das Mariñas, en 1870, un proxecto que non se levou adiante, pero que presentouse ás administracións do Estado e unha das razóns que aducía era gañar terreo cultivable e tamén evitar enfermedades como o paludismo que estaba moi vinculada a estes espazos. Isto é xeral, tamén se fixo en Vila García, por aquela, etc. O que me importa que vexades é que xa un elemento espacial que delimita son as fábricas de Salga. Como vedes aquí, vedes? O único elemento significativo, que non quer decir que aquí houbera máis casas, isto é un plano moi esquemático, eran as fábricas de Salga dos Areos. Ben, cando comeza isto? Pois mira, esta colonización é coetánea da que ten lugar en Portosín e na Ribeira do Maio, en Esteiro, na ría de Muros Noia. É bastante tardía en comparación ca de Vilaxoán. Unha obra que utilizamos todos os que fixemos historia, investigamos, é a descripción, esta que tedes aquí, a descripción económica do Reino de Galicia, editada en 1804. Ben, 1804. Quen a escribe? Escríbea, pois, unha persona que tiña moitos datos ao respecto, que era Lucas Labrada, que era o secretario do Real Consulado da Coruña. Falarei brevemente do Real Consulado. Mirad o que di do Caramiñal. En el Caramiñal hai 3 carpinteros de Ribera que se emplean de continuo en construir barcos de pesca para este e outros. É dicir, era un bo punto de construcción naval e facíanse barcos para outras zoas da ría. Vale. E dice, hai 6 tejedores de lana del país, lienzo y estopa, en cuyas hilazas y en los aparejos de pesca se ejercitan las mujeres del país, entre las que hai unas 150 dedicadas únicamente a hacer encajes. Desde logo, foi decaendo a industria dos lenzos e dos encaixes e gañou moitísimo peso a industrias da sardiña. En Vilaxoán hai 14 cataláns daquela. Vilaxoán daquela era unha das establecementos, unha das localizacións máis importantes desde o punto de vista dos asentamentos dos chamados fomentadores da sardiña, que en gran medida, non exclusivamente, eso quero deixalo claro, eran cataláns de orixe. Ben, un deles era Tomás Martí, que era tatarabó materno de Vitoriano García Martí. Ben, fixadevos, as contas do consulado consérvanse en Simancas, no Arquivo Xeral de Simancas, en Valladolid, e ali podemos ver, pois, unha relación de envíos de produtos que estaban fiscalizados. Gravábase co que se chama o imposto da avaría, isto que non nos importa a vos para nada, o que saibades é que son útiles porque indícanse día a día, ou mes a mes, en todo caso, o que sae de cada porto. Ben, pois fixadevos, aquí o que máis sae, despois direivolo, son sardiñas, son milleiros de sardiña, que saibades que as sardiñas nunca se mediron en kilos, medíanse en milleiros, ou en tabais, ou en tipos de recipiente con moi diferentes capacidades. Por eso é moi difícil traducir tabais a equivalencia exacta en kilos, de acordo? Pero sí que podemos calcular que, por exemplo, esta remesa que fai o tatarabó de Vitoriano García Martí é de 11 toneladas. Se mandou moitísimas deste tipo. Son 276 millares ou milleiros. Ben, púdose facer digamos, un cálculo do que se manda de Vilaxoán e tamén de Ares. Fixeno comparativa, un porto do Golfo Ártaro, da zona de Ferrol, e un porto da ría de Arousa. Fixen isto porque, desgraciadamente, non temos esos datos para a Pobra, pero podo asegurarvos que as porcentaxes serían similares, non no viño, pero sí na sardiña e no saín. O saín era a graxa que se extraía
unha vez prensada a sardiña, según un novo método que estableceron os cataláns e foi, digamos, moi competitivo e acabou relativamente decontado ca sardiña escochada, é dicir, eviscerada, sin prensar en salmoira, que se mandaba fundamentalmente a Portugal desde os nosos portos. Ben, aquí vedes, por exemplo, é outro interesante, non temos datos para este momento da Pobra, vale? Na Pobra, entón, hai que dicilo, estaba comezando o fomento da sardiña co método catalán, pero isto é unha constante. Desde as Rías Baixas, o gran destino da sardiña son as costas do Levante. E por que? Moi sinxelo. Porque estes homes, estes cataláns, tiñan vínculos comerciais e familiares con esas prazas do Levante. Cando se fala do Levante, estamos falando fundamentalmente, resúmovos, en gran medida, pois de Barcelona e Alicante como as principais portos. Tamén chegaba a Cartaxena, moita. Vale, e esa sardiña non pensades que só quedaba ali, sino que se introducía, por exemplo, para o interior de Murcia. Os mineiros murcianos e os obreiros do textil catalán de Mataró consumían a nosa sardiña en grandes cantidades no século XIX. Ben, voltamos ao Caramiñal, voltamos á Pobra. Ben, por que se vai a colonizar os areos? Se van a colonizar, entre outras razóns, porque había unha escaseza de inmobles axeitados para establecer o novo sistema catalán de prensado. Os cataláns non só metían en salmoira o peixe, senón que prensábano para obter un segundo produto moi importante, como bichedes, que era o saín. A graxa que tiña múltiples usos, incluso a morca, incluso a escama utilizábase como abono. Ben, a Casa dos Arcos. A Casa dos Arcos é unha casa do bisavó de Valle. Estaba ao lado do Museo Valle Inclán. Foi o que despois foi a Conserveira Garco. Ali estaba a Casa dos Arcos. Ben, en 1805 foi arrendada, o primeiro documento que temos, por primeira vez a unha compañía comercial de Blanes. Este é un locus fundamental na historia, digamos, da salga na nosa vila. Viñan de Blanes a maioría deles, ou os máis importantes. Ben, inicialmente non tiña lagares de cantaría. Eso sabémolo porque morreu o romanío primeiro que a explotou e no inventario pois sinálase, non se sinala para nada lagares, e si salga en barrís, vale? En tinajas, dice, en pequenos barrís. Ben, despois foi aforada a outros fomentadores cataláns por 3 vidas de reis. Isto era unha fórmula típica, non? A contar desde Fernando VII. Isto dígolo porque isto é para min simpático, para vos ao mellor non, pero se vos conto algo máis, pois ao mellor fai vos graza. Porque di que Dios prospere y liberte del cautiverio de la Francia, a que fue llevado por engaño, confiado en que Napoleón no era falso amigo. O que realmente foi falso foi Fernando VII. E, ademais, ese cautiverio disfrutouno nun pazo extraordinario en Belensé. Ao mellor, se gañaran os franceses, outro sería a nosa historia, e penso que peor non iba a ser. Posteriormente, convírtese un almacén de salga na década de 1860 e nunha data indeterminada que non podo precisar, isto nun proxecto de investigación que leva tempo e faltanos as fontes, faltanos fundamentalmente a documentación dos propios empresarios que estamos estudando, pois Lázaro Fernández Seoane, un nome propio na historia industrial da Bisbarra, un palmeirán establecido na Pobra, que para que vos ubiquedes morreu no que hoxe é a casa que coñecemos como de máis tú, pois este Lázaro Fernández montou unha das primeiras fábricas de conservas herméticas que houbo en Galicia. Montouna en 1878 e non era únicamente para peixes, era para carnes e incluso pode ser que para vegetais, porque houbo outras, como sabemos, a de Carreño ou a Nollesa en Noia. Ben, despois foi arrendado ao santanderino Isaac Herrera, o avó de don Ramiro Villocho, ou Ramiro Villocho, que está por aquí, don Ramiro non permite que chamamos don. E despois xa máis, digamos, aquí hai memoria dos que estades, foi o solar da Conserveira Garco desde a década de 1940. Ben, polo tanto, hai un incremento de demanda para procesar sardiñas, segundo o novo método. E así temos que Juan Bautista Aguiar,
o dono da casa grande de Aguiar, vale, pois vai a arrendar unha fábrica de prensar sardina. Estamos falando xa dun novo sistema, vale, con as dos casas altas de Sobrado Unido ellas, e isto é fácil supoñer que máis ou menos debía estar na liña do que está ahora, creo que se sigue chamando Anduriña, máis ou menos iría por ali, estaría por ali. E lindaba con Antonio Benito Santos. Estos son niñeivos en vermello porque este é unha persona importante. Xa vos digo que de contando íbamos ir aos areos, pero quero que saibades que non toda a produción de sardiña salgada tiña lugar nos areos, aínda que sí, era, con diferencia, o barrio máis importante, non só pola acumulación de casas almacéns, non só do Barbanza, sino posiblemente había poucos exemplos homologables en toda Galiza. Ben, e no ano 19, entre outros a viúva de Juan Bautista Aguiar, pois, que din? Como é fundamental para salgar sardiña que haiba sal, sin sal non pode haber, este sistema non se pode levar adiante, os alfolíns, para que non os saiba é o nome que reciben os depósitos de sal, chámanse alfolíns. Ben, pois, que din daquela? Eles piden unha suba no prezo do arrendo que tiña a renda da Coroa. As salinas era unha renta estancada, era un estanco da Coroa. E dice, porque pudiendo cobrar por ellas más de 3.000 reales anuales que ofrecen varios pretendientes fomentadores de sardina en la citada Villa de la Puebla y en esta de Caramiñal. Había fomento de sardiña no Deán e había no Caramiñal, aínda que o gran barrio, foi o barrio do Deán. E quero sinalarvos a este persoeiro, a Antonio Benito Santos, un negociante do país, como outros que está atopando, que topou Santi Llobo, que anda por aí, o amigo, a Miguel, agora nos seus inicios no estudo destas industrias en Ribeira, pois este home, pois fixadevos, era apoderado de casas comerciais, foi dono e armador do servizo de pasaxe a Vilagarcía na década de 1810 xa, era armador de barcos de cabotaxe e era propietario de moitos inmobles rústicos e urbanos, é dicir, fixo daquela o mesmo que acabaron facendo moitos cataláns despois, de acordo? E en 1813 vende a un destes cataláns, a Félix Gallar, un dos pioneiros que se senta aquí, un almacén de salga e dúas casas unidas ao mesmo na ribeira do Caramiñal e entrada del Arenal, por 24.000 reais. Fixádevos o que fai este home. Este home véndelle o almacén e esa mesma cantidade préstalla para el giro e fábrica de sardina. Este home ten unha posición social e unha capacidade de investimentos moito maior que este catalán que chega aquí. De acordo? Que saibades que esta primeira casa que teño documentado que traballa na zona dos areos salgando sardiña é a que hoxe ocupa o día. É dicir, que comezou de norte a sur. De acordo? Este avance. Aquí tedes a firma deles, que debo dicirvos que, basicamente, como falta a documentación da maioría destas familias, non chegou hasta nós, a nosa mellor fonte son documentación de contribución industrial, é dicir, unha fonte fiscal do que pagan, o que están, digamos, fiscalizados polos concellos, e tamén os protocolos notariais, porque esta xente acude continuamente aos notarios para que lle den fe de diferentes tipos de escrituras. E coméntovos aquí o seguinte: en 1936, 2 anos antes de morrer, di, apiadado como padre e abuelo, cedeullo o usufruto de bens de primeira necesidade ao seu xenro Ventura Martí Camaño. Ventura Martí Camaño, o bisavó de Victoriano García Martí, fillo dese Tomás Martí, un dos grandes homes da sardiña, da cabotaxe, da outra banda da ría. Este home non tiña un patacón a esta altura. Por lo tanto, sólese vender que a historia dos cataláns é unha historia de éxitos rotundos, e non, e tamén hai fracasos neles. Poucos, pero hainos, e notorios. Ben, estes cataláns, a ver, cal era o perfil deles? Vamos a ver. Quenes eran? Os que chegan aquí? Pois veñen, normalmente, parellas con fillos menores. Son as familias Ferrer e Roca, Illas Crutils, Barreras Centrich, Ferrer Casellas. Outros chegan solteiros. É o caso de Juan Pi Ferrer ou Jaume Molins. De onde chegan? Cando chegan, perdón? Os pioneiros nos primeiros anos do século XIX.
De onde? Do litoral barcelonés, Canet de Mar, Calella, ou xerundense, Lloret de Mar e, sobre todo, Blanes. As profesións, a maioría eran comerciantes. E había contados tamén pescadores que viñan con eles, atadores e toneleiros. Non todos os cataláns que chegaron aquí eran comerciantes, fomentadores de sardiña. Ben, estuveron fortemente vencellados polo sangue e polos negocios. E isto fixos moi fortes como grupo. Estaban emparentados por bodas e tamén por bautizos. Isto é importante, porque tamén hai, digamos, unha responsabilidade de vida dos padriños respecto aos seus afillados. Uns eran padriños de outros. Isto era tamén moi común. Son socios en compañías de comercio e son coarmadores de cabotaxe con moita frecuencia. Armadores, digamos, de barcos, de cabotaxe, incluso, no caso de Marlés, a un nivel máis grande, dos Barreras, pois barcos que fan rutas transatlánticas. Amósase eses vínculos, eses vencellos, porque fan afianzamentos recíprocos. Para que? Como fianzas para a sal que necesitan, como a vida mesma, ese ouro branco que ven xeralmente de Cádiz ou do Levante, antes viña de Portugal, e tamén para o arrendo dos arbitrios municipales. De rendas municipales, fundamentalmente, as que gravan os aguardentes e os viños, que teñen moitísimo consumo na costa. E tamén firman poderes colectivos no caso de quebras de sociedades mercantís que lle mercan a sardiña e tamén para compramentas de buques. Ben, unha característica, dixen os vencellos de sangue, vale? Están emparentados. Mirade, isto está tomado, isto é un cálculo que fixen cos libros de sacramentais, bautizados, da parroquia do Caramiñal. Mirade, na primeira metade do século XIX hai registrado 17 matrimonios de cataláns. Bueno, pois, podemos decir que 3/4 partes son entre cataláns, e son unha cuarta parte entre cataláns máis galega. E entre eses matrimonios esogámicos, que son esogámicos, decimos esogamia, para os que non entendedes, cando se fala de matrimonios entre desiguais, ben a nivel territorial, non casan no mesmo lugar, ou ben non casan ca mesma clase social, para entendernos, de acordo? Entonces, temos exemplos desa esogamia, seríamos Juan Piferrer con Juana Ferreiros. Este home casou moi ben, porque o seu pai, o pai de Juana, era o axudante de mariña do Caramiñal. Entendédelo, verdad que sí? Ben, non fai falla máis explicacións. E o segundo pode ser visto como un suposto matrimonio de proveito, pero non o foi. Jaime Molins casa con Teresa Montenegro, unha tía de Valle, pero en este momento a fidalguía está en proceso de desmorecemento das súas rentas, teñen cada vez menos valor, gustalle vivir ben aos fidalgos, teñen gastos por riba moitas veces das súas necesidades, e o que fan nun proceso que se van desprendendo de patrimonio que vai pasar a mans, en boa medida, destes cataláns. Vale? Excepcións lóxicas tamén nesta esogamia, pois un modesto atador como Juan Pou, que casa con unha pobrense do Caramiñal, Juana Nin. Ben, fixadevos que rápido medran estas fábricas. Mirade, a altura de 1840, mirade as que temos. Mirade, as do Caramiñal, Juan Ferrer e Marlés. Juan Ferrer Nunel, o primeiro Marlés. Un nome propio extraordinario. Francisco Barreras de Faus, ou de Faus, non sabemos nunca como escribilos. Ese é o segundo apelido. Outro moi destacado, José Barreras de Faus. José Barreras de Faus. Irmando anterior, analfabeto. Juan Piferrer, Tomás Gelpí, que tiña negocios na zona de Esteiro, Joan Illas, ou Juan Illas, Francisco Santos, José de Pazo. Xa vemos aquí algúns do país, verdad? Con estes apelidos. Védelo. Ai, perdón, que lle di a donde non debía. Vedes aquí, verdad? Estes non son cataláns. Non sabemos pouco deles. Na parroquia do Deán está Santiago Martínez e Francisco Castro. De Santiago Martínez podo decirvos que é ascendente do boticario Santiago Tato. Un home importante, non a escala de Barreras, nin de Marlés, pero un home importante. Na parroquia do Xobre, Ramón Villoch, outro analfabeto.
o primeiro billoche que chegou aquí, non seu fillo, José Antonio, un gran empresario, un home moi emprendedor. Esta é a fábrica que imos visitar mañán na Praia da Laxe. Por lo tanto, estamos falando dunha edificación que ten 180 anos, con quizá alguna modificación. É na parroquia de Posmarcos, na miña parroquia, pois Tomás Martínez. Non vos podo mentir, non sei quen é este Tomás Martínez. Seríame moi fácil inventaros calquer cousa que non vos ias enterar, pero non é o plan. Félix Gallar e José Romaní, que foron dos primeiros que chegaron, daquela xa abandonaron a Pobra e non voltaron. Estaban en Esteiro. Ben, avanzamos. E na década dos 30 e dos 40 amplían os negocios, empezan a explotar outras algas fora dos areos, basicamente nas rías de Arousa e de Muros Noia. Ben, compran a veces a comerciantes do país, a comerciantes galegos, ou ben fan construcións ex novo, eles dicen acimientis, en terreos aforados. É o caso, mira, a sociedade José Ferrer Nunel, Marlés I e Francisco Barreras, no Castro, no Couso, en Ribeira, Marlés I en Corrubedo, Francisco Barreras na Praia de Seráns. Este é un proxecto, incluso na Praia de Seráns, pensado ahora mesmo, se ides a praia de Seráns, a Praia de Seráns, se aí pudo haber un almacén de salga. Posiblemente non se chegou a executar. Eran de balde prácticamente as compras, eles necesitaban espazos para poder coller toda a sardiña, así tamén evitaban o control dos carabineiros, o control fiscal, e en moitos lugares. Tamén en Camaño, na praia do Río Sieira, José Barreras, de Faus, en Corrubedo, José Ferrer Roca, en Porto do Son, xa se afindo, este era fillo de Grau Ferrer, deste segundo que vedes aquí, e aquí tomeille prestado a Santillobo, que anda por aquí, bo amigo, nun recente libro que escribiu sobre as fábricas de Corrubedo, pois esta ilustración, vedes aquí, fácil contar, hai 21 píos, vale, 21 píos, é unha das fábricas que, se atendemos ao número de lagares, deducimos que tiña unha gran capacidade de produción, unha gran potencialidade de produción. Pero eso non quer decir que producirase máis que outra, porque sabemos que en función de determinadas conxunturas, a morte de un dos usufructuarios, estas pasaron por moitas mans e houve períodos que non estuveron activas, pero en todo caso é un bo indicador o número de píos de unha salgadeira, a falta de documentación contable de esa xente, que apenas existe. Ben, e despois na segunda metade do 19, xa en Peralto, en Lampón montase unha, no Grove, nas illas de Onse, de Arousa. Ben, aquí tedes unha relación de unha documentación fiscal no que se ve o que pagan no ano 39, no? José Marlés, el alcumado Marlés se utilizaba como apelido, realmente, José Marlés paga por unha fábrica e por un buque. Xa vedes que teñen a doble condición de empresarios da salga e tamén armadores. Vale, Francisco Barreras, José Barreras, os irmáns, Gerardo Ferrer. Mirade, isto é indicativo hasta certo punto. Mirade esta columna de aquí. Esta columna sinala o que pagaron por contribución. Entón, claro, evidentemente, se esta persona está gravada con 7.250 pesetas, pois evidentemente produce máis que este que gana 3.625. Iso é evidente, non? Porque a capacidade de defraudar é homoxénea. Non se coñece ningún caso que os que estemos aquí, un porque sí defraude máis que outro. En circunstancias normais, pois é así. Vale. Ben, aquí vemos xa outros nomes. Como non me vou a parar moito, que temos presa, ademais hai un turno de preguntas, e mañán tamén podedes aproveitar na visita que fagamos, pois aquí aparecen novos nomes. Marco vos este de aquí. Mira, este, Andrés Higinio del Río, vale, gran fomentador de Palmeira, alcalde de Ribeira, un prohome de Ribeira, aparece como fomentador no ano 67. Sabedes onde tiña a fábrica? No almacén, na Angustia, na Mercé. Esa era a fábrica da Mercé. Vale. Aquí, bueno, temos outro, Ramón Miranda. Este Ramón Miranda é un toneleiro de Porto do Son, afincado aquí, como aquí é un punto para o negocio, e este, pois daquela, explota a fábrica da Casa dos Areos,
da Casa dos Arcos, que despois acabará mercando Lázaro Fernández Seoane. Ben, fixádevos o volumen, a importancia que tiña a actividade pesqueira no distrito do Caramañal, un distrito que, insisto, ocupaba o litoral das actuales Boiro, Ribeira e Pobra. Vale? Fixádevos, moitas embarcacións, que vedes, de acordo? E as lanchas xeiteiras, o xeito era o arte, digamos, máis democrático, a pesca da sardiña, hai 483. Unha interesante da frota, esta está concentrada no Caramiñal, son as lanchas pincheiras de pescar a merluza. Daí ven realmente o Carme dos Pincheiros, que empezaron financiando estas patróns destas embarcacións típicas daqui. Tes escrito moito, a veces de forma moi lixeira, sobre, digamos, o perfil político destos cataláns. Estos cataláns, digamos, que se adaptaban ao ecosistema político, que foi moi cambiante na época liberal. Certamente foron diputados liberais algúns, eso é certo. É significativo, por exemplo, non, que Jaume Molins, pois, durante o trienio liberal, vai a nomear a unha das súas lanchas como la liberal, para posicionarse políticamente, porque posicionarse políticamente, digamos, con un goberno favorable, pois axudábache, evidentemente, a conseguir pois diferentes reclamacións. Pero algúns son comerciantes antes que políticos. Joan Piferrer renuncia á alcaldía da Pobra en 1828 mentindo como un cosaco. Di, es absolutamente incapaz de administrar justicia, pues no sabe leer y por consiguiente ninguna instrucción tiene ni puede tener en los asuntos y negocios de este ramo. Sabía leer. Y por otra parte no posee y con dificultad entiende el idioma gallego. Esto era posible. Y en el mismo caso está con el castellano, un poco más complejo. Por manera que no puede presentarse a manifestar al público ni leer ni explicar en términos que lo entienda las órdenes de la superioridade. O certo é que na segunda metade do século XIX, pois, tuveron peso específicos no goberno municipal e bastantes destes empresarios, destos, digamos, xerifaltes da Sardiña, que diría Valle, pois, foron alcaldes. Ben, falábamos que a Pobra carece de infraestructura portuaria ata moi tarde. Mirade, isto poñovos por curiosidade para vos, que é fácil que a ubiquedes. Mirade, este proxecto estaba xusto enfrente da Praza dos Catro Canos. Non se levou a cabo. A Praza de Maura. Vale? Non se levou a cabo. Vale? Aquí, neste mesmo proxecto, sinálabos, xa vos digo, que outro referente, digamos, espacial en calquer pampa é o barrio dos Areos. Aquí vedes que está todo en balde a pescadería. Era ese barrio que vos digo, chamábase así, o barrio da pescadería, era a actual Praza de Maura, e aquí tedes os almacéns de Salga dos Areos. Ben, e pese a que non tiña peirao, é dicir, que todas as tarefas de embarque e desembarque desenvolvíanse como moi ben reflexou Rubén na lámina en función da marea, pois movía bastante mercadorías desta aduana, que entraba na Pobra en 1870. Xa, isto sobra comentalo, verdad? Fundamentalmente sal, en cantidades industriais, vale? Son toneladas. E que, como segundo que vos interese, a cortiza, explicaremos de pasada por que a cortiza, podemos chamar a atención os que non estades familiarizados con isto, que supoño que sodes a maioría. A cortiza, que viña do Levante, de Barcelona, en moita de Ibiza, era cortiza de piñeiro. Utilizábase para encascar os aparellos. Por eso viña en cantidades bastante considerables, 59 toneladas no ano 87, sabedes que a casca pesa pouco, era moi voluminosa, polo tanto, este tabelo. E que enviamos? Enviamos peixe salgado e millo. É unha zona de moito millo. Peixe salgado e millo. Ben, en 1930 anos despois, pois, vemos de novo que o que entra é sal. Sal masivamente, con poucas, digamos, diferenciacións, non? E que sae? Sae de novo
pois, peixe salgado, 2.500 toneladas. Isto é, digamos, o que está fiscalizado por carga, por frete legal de buques, vale? E sae madeira e saen conservas. Está arrancando a conserva hermética na Pobra. Na Pobra daquela hai unha con seguridade a de Lázaro Fernández, e arrendada ese mesmo ano a Isaac Herrera, o avó de don Ramiro, e hai, pode que haxa outra, non o teño seguro, da familia da familia Barreras, da viúda Teresa Barreras. Ben, e sale madeira. Sabemos isto por o que din as fontes, e os rexistros de sanidade marítima que se fan para evitar contaxios, fundamentalmente empezaron a regularizar a través das as dramáticas consecuencias mortíferas do cólera morbo, da epidemia de cólera morbo, pois aquí tedes a donde van. Estas son un rexistro de barcos que saen da Pobra. Marqueivos aquí, que isto ao mellor para vos é curioso, Cardiff, vedes aquí, Cardiff, Pinos, Cardiff. A donde mandaban? Que mandaban? Ganaban grandes toradas de pinos a Cardiff. Para que? Para as minas galesas, para apuntalar as galerías das minas galesas. Era unha demanda moi grande que saía de aquí. Ben, a importancia no cabotaxe da Pobra vai medrando. E aquí temos, aquí temos unha relación de barcos de bastante tonelaxe, ves, 400 toneladas, 300 toneladas, 200, os máis grandes son de Ferrer Casellas e de Teresa, da viuda, a viuda de Teresa Ferrer Casellas. Tedes aquí, por certo, a nai de todos os Francisco Barreras, Enrique Barreras, vale? Que foron nomes propios xa no primeiro terzo do século XX, como empresarios, tanto dos aserradoiros, no caso de Enrique Barreras, na Ribeiriña, como nas fábricas de conserva. Ben, aquí temos que daquela, xusto ese ano, remataranse as obras do peirao embarcadoiro de Porto do Son. Aquí atracaba o vapor. Esta ampliación tardará bastante tempo. Aquí ubicamos hoxe o Club Náutico, para que os ubiquedes. Vale? Ben. E, fixadevos, xa daquela, nas poucas guías turísticas que hai de Galicia, esta é coñecida, este literato, aquí roubounos, é Lisardo Barreiro, que saibades, Lisardo Barreiro, vale, di o seguinte, no, el barrio más visitado por los forasteros es el habitado por fomentadores, siendo la traza de sus viviendas en extremo agradable y pintoresca. Evidentemente, as mellores casas dos areos destacaban respecto ao común das pobrenses. Ben, fixadevos como medrou o comercio. A altura de 1900, cando, digamos, temos esa instantánea que nos agasallou, digamos, Rubén. Medrou moitísimo, tanto as entradas como as saídas en volumen, vale, bastante, e o vedes, medrou moito o comercio na Pobra. Ben, e ese comercio medrou na Pobra en gran medida pola actividade do barrio dos Areos. E aquí temos un croquis, un plano parcial dos Areos, que agradezo moito a Adelino Solera Geitos e a Purineira, que gardaron papéis, poucos papéis, pero para mí moi interesantes, que teñen claves interpretativas de varias cousas. Aquí temos a Casa de Marlés II, vale? Un dos armadores, comerciantes, máis importantes da esfera das Rías Baixas, sen dúbida. Esa é a súa casa, que de saber, algún de vós que está aquí coñeceu a Casa de Marlés, eu xa non a coñecín, estaría ahora mesmo no que ocupa, se non me equivoco, vou a facer publicidade ao meu amigo César, a pizzería Me Manda Picone, daría por ali. Aquí tedes a casa principal de Marlés. E aquí tedes, nesa imaxe de fotografía da Adelino Soler do ano 34, aí marcada a imaxe. Vou vos a falar desta outra casa, máis modesta, a casa do Soler, de acordo, que entregou en dote a Salvador Soler o Marlés I.
Grazas aos papéis que gardaron Pura Neira e o seu marido, pois aquí podemos saber como se compoñía o patrimonio de Salvador Soler Domenech a súa morte. Estes documentos son especialmente interesantes, e vou vos a decir por qué. Porque, como pasa hoxe en día, todos, ca venia dos notarios e dos registradores, temos a declarar un patrimonio inferior ao que temos, a efectos fiscais. Entón, se ti comparas o que el declarou respecto ao patrimonio real dos borradores, pois hai unha diferencia sustancial para pagar menos dereitos de transmisión, o que é lóxico. Ben, pois mira, Salvador Soler Domenech, a súa morte, pois ten o que tedes aquí, un valor de 370.000 reais. Traducidos a pesetas, pois son 4 menos, é unha cantidade moi considerable. Ben, que ten? Vamos a empezar. Ten bens na Casa Almacén de Currubedo, ten un almacén en Currubedo. Ten piñeirais, ten terreos a labradío, ten débedas a favor e ten diñeiro efectivo. Débedas a favor, é dicir, son envíos de Sardiña que non pagaron en ese momento. Levaban libros de contabilidade bastante exhaustivos, libros de caixa, libros de data. Inmobles, 76.000 reales. E na casa, bens na Casa Almacén Pobrense, é dicir, vinculados á Casa Almacén Pobrense, pois 146.000 reais. Bens por valor de 146.000 reais. Ben, aquí tedes a Salvador Soler, vale? E aquí tedes o Panteón do Soler. Porque esta xente vivía ben e quería morrer ben para ser recordada, sempre. Ben. O meu amigo Santillobo sempre nos anota o número de curas que van aos enterros, que é un bo indicador. Porque non sei se sabedes que antigamente non solamente que había que pagarlle, digamos, a función litúrxica do cura, senón que había que alimentalo ese día. E non eran poucos cartos as dietas que se pagaban nun enterro. De xeito, sabemos que había xente que se endebedaba para iso. Vale? E aquí temos pois un extracto do inventario de bens. Eu traballei con ele, vou vos amosar de forma máis plástica, non? Máis rápida, máis gráfica. Ben, mirade, tiña 2 porcos de cría, ten 2 cabalarías, cabalos non os teñe calqueira, son caros, e son animales de tiro, teñen calesas esta xente, vale? De feito, pagan un plus por carruaxe. Ben, obviamente ten alquitrán, brea, grasa, sal, ben, ten mobiliario enxoval na casa, xa vedes, non había, dedúcese que non había moito luxo nesa casa, vale? Ten 6 aparellos de arrastre, as xávegas, os grandes aparellos de arrastre. Eu sempre comento, non, que, bueno, que vivo nunha rúa con un nome moi fermoso, a Rúa dos Raposiños, debaixo da miña casa. Había unha posta moi importante de aparello, que ainda hai memoria das mulleres e homes que sacaban uns quiñóns tirando do aparello nos anos 40 e 50, nos anos 40, anos de moita fame. Tiña 26 embarcacións de pesca e un bote, o sea, tiña 30 embarcacións, prácticamente, de pesca. Tiña cabos, tiña fíos, madeiras, tiña 3/4 partes nunha polacra, nun gran barco, Leonor. Sempre se poñían, digamos, barcos para honrar o nome das mulleres ou fillas. E o volume máis grande, 189 pezas de xeito. Tiña casi 200 aparellos de xeito. Porque outro tópico que se soe decir é que esta xente chegaron ca xávega e traballaban solo ca xávega. Esta xente traballaba con calquera que traía sardiña. Entonces, o que importante era traer sardiña para a fábrica. Entonces, esta xente traballaba con xeitos e traballaba con artes de arrastre. Ben, e que hai dentro desas casas que non podemos entrar? Bueno, hai unha cultura material que é propia dunha elite. É propia dunha elite. Mira, así teñen bibliotecas, porque os fillos, moitos fillos, danlle carreira fundamentalmente de letras. Vale, algúns fixeron carreira política, foron incluso diputados en Cortes, poucos. Teñen fanais de cunchas, que sobre todo soían traer de Italia, vale? E teñen tamén pianos. Teñen pianos, vale, que tocan normalmente as fillas, que reciben clases de pintura, de música, podenlle pagar clases de música, podenlle pagar clases de pintura e, por suposto, teñen servicio doméstico. Ben, e teñen tamén cadros. Este de aquí
é supostamente toda a responsabilidade de Santi. Este daqui din que é o Marlés I, este daqui da dereita. Este home é un empresario moi destacado do país de Porto do Son, Carlos Maneiro. Pois mira, isto comento polo seguinte: porque é posible que nesas casas houbera cadros de máis calidade do que vemos agora? Este é un cadro de moita calidade, fixose a partir dunha fotografía del, e mandouse a Xénova, a donde vendía moitísima sardiña, e de Xénova a fotografía chegou a Milán. É un gran retrato de Balastrelli, consérvanos as herdeiras deste home en Porto do Son. Como vedes, ten moita calidade artística. Ben, e que hai tamén? Pois había fotografías, había álbumes de fotografías, e nesas fotografías, a veces aos historiadores sempre temos que darlle a volta a fotografía, porque dinos moito, dinos bastante dela, donde se fixo, podemos datar así o ano. Esta fíxose en Liverpool, vedelo, verdad que sí? Por que se fixo en Liverpool? Alguén acerta a saber por que se fixo en Liverpool? Bueno, pois preguntádemo despois. Non, digo agora. Fíxose en Liverpool porque un volume moi grande de fillos de estas grandes empresarios da salga, e despois algúns da conserva, eran pilotos, capitáns da mercante. E pilotaban barcos da familia ou barcos alleos. E por eso, nas casas, había cadros dos seus barcos, que, por certo, era o elemento patrimonial máis caro de todo o que tiñan, para que vos deades unha idea, que non o dixen, en 1900, o barrio dos Areos chamábase o Paseo de Marlés, en 1901, cando Marlés morreu en 1901, para honralo, o Concello, por unanimidade, decidiu chamarlle o barrio de Marlés. Bueno, pois este Marlés xa estaba a outra escala. Este Marlés era armador de barcos que levaban pasaxeiros a América. Xa era outra escala. Ben, e por que tiñan todo isto? Tiñan todo isto polo rendemento de uns establecementos que, polo xeral, tiñan na traseira das súas casas. Eran fábricas das que mañán podemos a sorte de ver unha in situ, pero vos explico pois claramente esta maqueta do Museo do Pobo Galego, e vedes que non tiñan necesariamente que estar empedradas totalmente, pero tiñan en común dous espazos ben diferenciados cun claro no medio, con un patio central, non? E tiñan depósitos lagares ou píos que se chamaban para recoller, para ter en salmoira a sardiña, de acordo? Tiñan alfolíes ou pozos de sal, a veces os alfolíes estaban nun extremo, non necesariamente, digamos, afundidos, e aquí tiñan a estrutura, digamos, dos machos, do macho prensador, que, como podedes, se non o sabedes, envasábase en diferentes recipientes de sardiña, o máis xenérico recibía o nome de tabais, íbanse prensando e por unha canaleta que existía aquí no medio, pois chegaba aos depósitos de Saín e de Morca con diferente densidade. Isto tiña unha extraordinaria saída, utilizábase moito como para facer xabóns, vale? Como para iluminación, e non sei por que, non estou en condicións de dicirvos, pero que sí, que o gran mercado da grasa de sardiña de toda Europa estaba en Hamburgo, e así Hamburgo mandábase moita sardiña galega. Ben, aquí tedes unha magnífica imaxe, temos poucas desta calidade, de Ruth Matilde Anderson, esta fotógrafa norteamericana, no ano 24 no Pindo. Aquí tedes a estrutura, ves, dos pesos para ir prensando a sardiña, aí vedes a descalzos, homiños e mulleres, e aquí vedes esas mans que montaban os tabais que eran moi demandados en todo o Levante, e cando falo do Levante tamén me refiro ao Mediterráneo italiano, e que incluso chegaban a Galicia de ultramar, a Bos Aires, incluso a Bahía.
Unha satisfacción para esta xente era recibir premios. Aquí tedes 3 fábricas de salga premiadas: José Ferrer Marlés, o Marlés II, Vitoriano Martí, o avó de Vitoriano, de don Vitoriano, e a viuda de Soler Domenech, porque as viúvas, como en boa medida o crecemento da empresa era en base a bens gananciais, seguiron ao frente, cando menos nominativamente, das sociedades, aínda que a veces o fillo maior era, digamos, o xerente da mesma. Ben, fixádevos que isto era extensible para toda Galiza. Mirade, a altura de 1890, máis ou menos, 80, perdón, en Galiza había máis de 240 fábricas de salga rexistradas oficialmente, podía haber máis, vale? E daban empreo a máis de 30.000 mulleres, nunha estimación nada exagerada. En 1907 víchedes que non foran a menos, foran a máis, e daquela comenzaba a recibir a competencia da sardiña enlatada, da conserva hermética, de acordo? Deses 111 fábricas de salga, 63, que non pouca cousa, estaban no distrito marítimo do Caramiñal. Eran o 17% de todas as de Galicia. Estaban aquí, no litoral que digo que vai, para ubicarnos desde Cabo de Cruz hasta Couso. Ben, aquí tedes vou rematando, aquí tedes un grabado de época. Isto é significativo. Mirade, é unha fábrica, e se vos fixades, indico vos eu, vamos para atrás, indico vos eu, aquí, vedes que é isto? Adiviñades que pode ser isto? Estos son restos de laterío, de folla de lata. Porque daquela, moitos establecementos combinaban a salga ca conserva. De acordo? E, para que me creades, este proxecto de fábrica de Celestino Porteiro, que foi despois a de Pereira, hoxe solamente nos queda a chiminea, un elemento patrimonial, pois fixadevos no proxecto de fábrica o que vedes aquí. Que vedes aquí? Píos, védelos. Taller de cascos pos toneleiros, de acordo? E aquí o regueiro para conducir o saín, de acordo? Aquí tedes un pequeno secretario e aquí o depósito de alfolí. Esta é a de Porteiro. Esta daqui era a que montou Entón. Isto non sería moi bo visto Entón, porque daquela era alcalde, pero aproveitou e pideu unha concesión. Gumersindo Alonso. Esta é a que hoxe ocupa Lumafer. Aquí tedes outra vez, verdad? Os píos, védelos. Alfolí, vedes? Lagaretas, prensa, taller de cascos. Ben, outra, la Hispano-Argentina, a fábrica do Pozo, a fábrica de friscos. Ben, 1905, xa vedes que non me paso da cronoloxía da nosa lámina. Ben, aquí tedes o mesmo, Píos, fábrica de conserva, en principio, e tamén de salga. E en San Lázaro, o barrio de San Lázaro, este a última fábrica de conservas, de salga, que se abre no porto de no barrio de San Lázaro, de acordo? En Punta Sarela. 1906, a veces estamos, non me paso da cronoloxía nosa. Aquí ten unha peculiaridade que aproveito para decirvos. Vedes aquí, non están en paralelo os píos respecto das basas, fan unha L. Vídeos aquí, non están paralelos. Isto é unha cousa excepcional, hai máis exemplos. Na de Don Ramiro tamén non ten esta estrutura. Xa vamos rematando. Aquí, este é un plano que vedes daquela en Punta Sarela había 3 fábricas de salga. Esta daqui son as ruínas xusto na curva que collemos á dereita cando baixamos. Era de Venceslao Mieites, un farmacéutico emparentado con cataláns, irmán de Abelardo Mieites. Esta familia, para que os ubiquedes, eran antepasados de Don Paulino.
médico da Pobra, de acordo? E este Antonio Valribeiro tamén era de Palmeira, estaba emparentado, casado cunha muller de Palmeira, tamén foi fareiro, de acordo? Como vedes, sempre vinculados de algún xeito ás industrias marítimas cas súas profesións. E imos rematando. Para aquela xa empezaba a medrar a competencia das industrias herméticas. E aquí amósovos, pois, unha patente de publicidade francesa de Legarda Hermanos. Legarda Hermanos alugou a Lázaro Fernández no ano 1905 a fábrica do convento, porque no convento hubo fábrica de salga, hubo fábrica de conservas e hubo despois aserradoiro. E esta daqui, que é unha das planchas metalgráficas máis fermosas que se coñecen de Galiza, e máis é moi curiosa, casi parece un cómic, verdad? É las sardinas del turista. Sempre sardiñas, sardiñas en aceite, as sardiñas do turista, que era da fábrica de hispano-suiza, logo coñecida como Pozo. E como vedes, mandábase, e non en pouca cantidade, ata Argentina. Vai ti a saber que ese xenio do balompié de Messi non ven desta de comer a nosa sardiña. E bueno, e máis nada pola miña banda, e moitas grazas. Aurora, te deixame sacar aquí isto. Ben, pois, moitísimas grazas por esa estupenda conferencia que te. Imos a rematar as conferencias cunha conferencista de excepción, a profesora Aurora Marco, que é unha profesora investigadora moi coñecida en toda Galicia, dunha trayectoria enorme. Ela é doutora en Filosofía e Letras e foi catedrática de didáctica da Lingua e Literatura Galega na Facultade de Ciencias de Educación da USC, cunha obra extensísima na que aborda diferentes aspectos da cultura galega, pero eu teria que destacar sobre todo a súa especialización no ámbito da biografía, na pescuda da vida das persoas, de maneira moi especial das mulleres. Podemos dicir que unha das grandes historiadoras alrededor das mulleres en Galicia, e autora de moitísimos libros. Eu personalmente, a mí me gusta moito destacar un libro que é fundamental, e de feito que foi mencionado a semana pasada, estiven nunhas xornadas en Casallo, en Carballo de Valdeorras, alrededor da guerrilla, e foi un libro moi mencionado, que un libro de 2011, Mulleres na guerrilla antifranquista galega, na que rescatou todo un coñecemento que estaba a piques de se perder a través de entrevistas persoais e documentación sobre o destacadísimo papel que tiveron as mulleres no apoio á guerrilla con posterioridade á guerra civil. A preocupación por investigar historias moitas veces silenciosas, silenciadas, a historia das mulleres en diferentes sitios. Entón, Aurora Marco nos parecía moi interesante, unha figura perfecta para recuperar tamén e traer á luz a historia das mulleres da Pobra, do Barbanza, a través, sobre todo, dunha figura que nos parecía moi interesante, xa é unha figura coñecida, pero de alguma forma abordala nestas jornadas, que é María Dios. Entón, eu, máis nada, deixo-vos con Aurora e darlles grazas por ese estar connosco aquí. Moitas grazas, Manuel, boa tarde. Eu quería, antes de nada, dar os parabéns á organización, ao Concello da Pobra, por esta iniciativa, porque realmente é fundamental que coñezamos a nosa historia, o noso patrimonio. E dar tamén as grazas por convidarme a estar hoxe aquí
para falar dunha muller, falarei de algunhas máis, dunha muller da que xa falei e publiquei no 2005. Ao enfiar as liñas deste relatorio, venme á cabeza unha imaxe que teño diante dos ollos nos tempos de sementeira e colleita. Debaixo da miña casa de Miñortos, en Porto do Son, hai unha leira grande onde a cada pouco unha familia converte o que debeu ser un ermo nunha produtiva agra. Sempre me chama a atención o traballo dunha muller. Ela cava, esterca, sementa, recolle patacas ou millo. Na súa casa, non lonxe dali, ten outras leiras con produtos da horta que tamén traballa e vende os domingos no mercado de Noia. Ela ten da súa casa, multiplícase nunha palabra. A imaxe desta muller, Esperanza, asocioa co traballo que desenvolveron ao longo dos séculos as nosas devanceiras en moi diferentes ámbitos. Un traballo constante, calado, productivo, silenciado, en ocasións menosprezado, un traballo que levo recuperando desde hai case 40 anos. Nesta inmensa leira comunal que teño en mente, a do traballo feminino, unhas mulleres colleron a aixada para o traballo agrícola. As pintoras botaron man do pincel. As gravadoras do buril. As escritoras colleron a pluma. As mulleres das artes plásticas e escénicas fixeron uso da voz, dos instrumentos, do corpo. As artesáns e as operarias das fábricas utilizaron as mans, o talento, as científicas, etc., etc. Así se foi construindo a nosa historia, a historia das mulleres galegas ausentes do discurso oficial e académico durante demasiado tempo. Mais elas existían, estaban por todas partes, sempre presentes na sociedade do seu tempo, só había que buscalas. E cada unha, desde o seu ámbito de ocupación, deixou un ronsel que se converteu en búsola orientadora para as que viñeron, para as que viñemos despois. Por iso, se queremos ter unha comprensión global da historia, hai que relela en clave feminina, para deixar constancia do papel que xogaron na sociedade da que formaron parte. Aí, pronunciar os seus nomes, falar das súas traxectorias, significa abandonar a herdanza da desmemoria. Hai un denominador común en moitas historias de vida que fun recuperando todos estes anos, tamén das mulleres do Barbanza, as fontes orais. Fundamental, método de investigación fundamental. Con historias de vida a partir de fontes completadas ás veces coas fontes escritas cando as hai. Feito que mostra que na historia do feminino aínda hai moito por facer. Traio a este relatorio a lembranza de María Dios Ribademar, como me pediron os organizadores, mais non só, porque tamén me referirei moi brevemente, a outras mulleres do tempo en que viviu a Pobrense. Mais cal era o contexto en que iniciou María Dios a súa actividade pictórica a finais do século XIX? Para quen aspirase a dirixir a súa vocación polo camiño da arte, o panorama era desalentador. Non había unha política artística institucional. Tampouco mecenado público nen bolsas de estudos, nin existía a Academia de Belas Artes. Manuel Murguía aludía nun artigo publicado en la Ilustración Gallega e Asturiana no 1879 ao, cito, imperfecta e inútil traducir ao galego, enseñanza artística en las 4 provincias gallegas. E lamentaba que non houbese unha escola de artes da que estábamos moi necesitados. Opinións como estas reiteráronse ao longo dos anos. Xa ben entrado o século XX, o xornalista Xoán Carballeira, no artigo Galiza en débeda cos seus artistas, denunciou a indiferenza da Galiza oficial que obrigaba aos seus máis representativos artistas a trocar a súa arte por un anaco de pan en terras alleas ou a deixar o labor artístico para se valer noutras actividades. Se para os homes a situación era complicada, máis o foi para as mulleres. A das artistas plásticas tamén foi unha historia borrada. Elas tiveron sempre un grande protagonismo como suxeitos pasivos, como musas ou modelos, mais non como creadoras.
Non fai falta máis que lembrar que desde a exposición regional que houve en Galiza en 1858, onde se presentaron 25 homes e unha única muller, e até chegar ao ano 1934, cando tivo lugar a primeira exposición de artistas de mulleres pintoras, produciuse unha paulatina incorporación á vida pública a través das exposicións, mais o estatus de pintoras, entendendo este termo no sentido profesional, ficou reducido até ben entrado ao século XX a moi poucos nomes: Elvira Santiso, Elena Olmos, María Corredoira, Dolores Díaz Valiño, e para de contar. Outras mulleres con boas cualidades artísticas tiveron que dedicarse ao cultivo das artes como simple divertimento ou afección, pola súa condición feminina que limitou o acceso á formación artística en igualdade cos homes. Por iso, algunhas, como María Dios, na que xa vou entrar, convertéronse en mestras destas disciplinas. Esta situación expresouna moi ben Emilia Pardo Bazán cando se referiu á instrución a medias tintas que recibían na súa época as mulleres. Claro, ela dicía que aínda había homes partidarios da absoluta ignorancia das mulleres, pero que a maioría preferían ás mulleres que tiñan un barniz. Mulleres non que fosen instruídas, senón que se educasen, que estivesen unha educación. Esta educación estaba fundamentalmente pensada para que despois casasen ben. E logo dicía esta frase que me parece moi atinada: pintar platos, decorar tacitas, emborronar un efecto de luna, bueno. Frecuentar los museos, estudiar la naturaleza, copiar del modelo vivo, malo, malo. Isto está escrito en 1890, cando María Dios xa estaba en Santiago. Estas consideracións veñen a colación a propósito desta pobrense, que de ter vivido noutra época podería ter sido unha destacada pintora ou unha afamada concertista ou as dúas cousas á vez. Porén, polo manto de esquecemento e silencio que cubriu numerosas trayectorias femininas, permaneceu no anonimato até hai relativamente pouco tempo. Foi Teresa Santos Paz, a súa neta, a que xenerosa e amabelmente me proporcionou información e material gráfico cando acudín a ela en 2005. En 2016, a Concellería da Muller e Igualdade desta vila homenaxeouna nos actos do 8 de marzo e volvín sobre ela con datos novos. Agora, cando me pediron os organizadores que falara dela, busquei máis información e traio algúns datos novos e un vídeo que estivo perdido 16 anos, un vídeo doméstico que fixemos daquela visita á casa da neta, de Teresa Santos Paz, e que felizmente atopei nunha carpeta que estaba metida, bueno, non sei onde. En fin, no seu perfil biográfico distingo cando menos 3 períodos. O primeiro, de formación na Pobra do Caramiñal e sobre todo en Compostela, cando a situo ali na década cando menos de 1890 a 1900. A volta á Pobra do Caramiñal, a actividade pictórica e os comezos como ensinante. Un segundo período marcado por circunstancias persoais, alrededor de 1905, de maneira especial, bueno, en realidade en 1904-1906, que agora comentarei, que deberon influir, sen dúbida, na súa trayectoria futura. E un terceiro período centrado no ensino na Pobra en Ribeira, que deixou unha pegada nos seus alumnos e alumnas ás que acompañaba a Compostela para os exames e cunha zona como ensinante que tivo o seu eco na prensa. Situémola, pois, no tempo e no espazo pobrense. María del Socorro Dios Ribademar, sempre se di María, ela asinaba María os cadros, pero en realidade María del Socorro pola súa avoa materna, que tamén era María del Socorro. Naceu na Pobra do Deán o 29 de outubro de 1870, non o 30, como tiñamos escrito até hai pouco, e as persoas que seguiron despois os traballos que publiquei, porque o 30 foi a data do bautismo. Filla do matrimonio formado por Ramón de Dios Mariño e Ramona Ribademar Lojo, que vivían na Rúa da Ribeira número 3, a actual Rúa Castelao. A familia paterna procedía
do Caramiñal e a materna da Pobra do Deán. Na documentación consultada, o pai figura primeiramente como mariñeiro, despois como comerciante e a nai como propietaria. Un segundo fillo, Xosé, nacido en 1873, morreu sendo moi cativo. Entón había moita mortalidade infantil. Novo tamén morreu o pai porque cando naceu o terceiro fillo, Xosé Ramón Dios Ribademar, en xaneiro de 1877, xa non vivía. Da Rúa da Ribeira pasaron aquí ao número 8 da Rúa do Extremo. Estivemos mirando un día que viñemos á Pobra e debe ser unha das últimas casas que hai aquí á dereita, o que pasa que a numeración debeu ter cambiado. Cando Ramón Ribademar Lojo, nai de María, xa figuraba como cabeza de familia. O número 37 da Rúa Luchana, actual Rúa de Rafael Calleja, aquí, moi pertiño de onde estamos, foi a súa última morada e ali morreu o 12 de agosto de 1943. Aínda que tal vez foi antes a Compostela, é na década de 1890 cando puiden rexistrar a súa presenza na cidade, onde se trasladara coas súas curmás as irmás Abal Ribademar, unha delas, por certo, tamén pintora, Dolores Abal Ribademar. Vivían na praza de San Martiño, número 4, se é que non mudou a numeración, posiblemente non, é a casa que está aí sinalada, casa da que era veciño o coengo da catedral Xosé María Ribademar Lojo, tío materno. Formouse María na Sociedade Económica de Amigos do País, que dirixía, por certo, desde 1877, outro pobrense, Joaquín Díaz de Rábago. Aquí, a Sociedade Económica de Amigos do País, até 1919, estivo onde é o actual Instituto Rosalía de Castro, que teñen aí abaixo na imaxe. Ali, na Sociedade Económica de Amigos do País, asistía a clases de piano, de violino, de pintura e francés, lingua que dominaba. Do seu paso por aquela sociedade fica algunha referencia cando se examinou en 1897 de debuxo de figura, ano en que a súa curmá Dolores Abal Ribademar tamén estaba cursando o primeiro ano de debuxo de adorno. Na sociedade funcionaban as escolas de francés, de debuxo e pintura, de música, prácticamente a única formación institucional a que tiñan acceso as mulleres que desexaban seguir o camiño da arte. A aprendizaxe baseada na imitación, na copia de vos modelos e o debuxo de adorno, flores, adornos xeométricos, arabescos, deberon ser os eixos fundamentais da ensinanza recibida. A súa vocación pola arte, perdón, non, agora é cando ten que subir Gago, aquí, porque vou quitar aquí e por 2 minutos e medio do vídeo. Pero teño medo de fazer aquí unhas cachafeiras, sair, quitar isto, non sei como, e a ver se Gago me soluciona isto. E despois como volvo aquí? Póñeme isto aquí atrás. Ai, vale, sí, pero son 2 minutos e pico.
Iso é, bueno, o vídeo son uns minutiños, o vídeo era máis extenso, editámoslo e puxémoslle música como puidemos, porque quitámoslle o son, porque ela nos estaba ensinando os cadros, bueno, e non o que estábamos falando tampouco naquel momento tiña moita relación co que agora estou falando. O vídeo fixo o meu home Xosé Luís Cés, que sempre é o que me acuden en todas as cousas que fago. Entón, eu, por si non funcionaba, puxen aquí estas imaxes que xa vimos, pero hai outras que non aparecen no vídeo porque estaban nun cuarto, nunha habitación interior que tiña menos luz e como puidemos fixemos esta outra. Bueno, imos ver primeiro as imaxes e despois comento un pouquiño. Bodegóns, flores, víamos unha tamén, un cadro de flores no vídeo. E chegamos aquí a esta. Dicía que, a ver por onde andaba eu, dicía que a súa vocación pola arte debeu ser temperá. E a neta, porque a neta comentárame, cando era unha nena nos Beléns de Nadal, facía fermosos castelos aos que puña vidreiras cos papéis de cores dos caramelos. Mentres estudaba en Santiago, comezou a pintar, porque cando menos un dos óleos que vimos concretamente o primeiro, unha escena mariñeira, esa está asinada en Santiago. Por lo menos algún dos óleos está asinado en Santiago. Da súa vocación pola pintura é boa mostra a cantidade de cadros que conservaba a neta, non se supoñe que se conservarán, cando a visitei. Algúns copias de pintores consagrados, método habitual, como xa indiquei antes, na formación artística feminina. Entre os seus lenzos figuran réplicas de famosos cadros, tales como a Madonna da Rosa de Rafael Sancio, século XVI, e outros inspirados, como xa puidemos observar antes, en Murillo, como a María Inmaculada de Aranjuez. Mais tamén hai obra orixinal, naturezas vivas, bodegóns, motivos florais, escenas labregas e mariñeiras, etc. O óleo sobre lenzo Éxtasis de Santa Teresa, que tamén vimos no vídeo, foi doado pola neta en 2006 ao Museo Valle Inclán, obra que despois de restaurada se exhibe na capela da Virxe da Concepción na igrexa de Santiago de Deán, unha igrexa a que a familia Ribademar tiña moito apego. Aquí puxen tamén a asinatura do cadro e vese algo a data, 1800, eu creo que foi 1890 e algo. Actualmente, restaurada, é así. Según vin esta foto tomada o Facebook Turismo da Pobra do Caramiñal, porque o día que estiven aquí todo o día, desde as 9 da mañán, a igrexa estaba pechada, porque a miña idea era ir ali e facer a fotografía. Este é o cadro restaurado. Alén da faceta pictórica, ou compaxinando con ela, tras regresar á Pobra, comezou a actividade como ensinante e o seu magisterio debeu ser ben productivo e exitoso. Foi profesora de debuxo de Castelao cando regresou da Argentina no ano 1900. Deste ano debe ser o debuxo que o Rianxeiro lle dedicou, que é o primeiro que se conserva de Castelao, segundo o seu biógrafo Miguel Anxo Seixo. Un dibuxo, unha actividade de Castelao a que ninguén facía referencia nas súas biografías até que saiu este traballo e Miguel Anxo Seixo xa o acompañou, xa o incorporou, como digo. O dibuxo non ten boa calidade porque estaba enmarcado e a min realmente dábame moito apuro pedirlle que rachara a parte a volta, o papeliño da volta, entón fixémoslle a foto co cristal e non saiu ben, pero de todas formas, o texto que figura aí de Castelao é: felicito a usted en el día de su santo y desearía me contestase con una postal pintada por usted. Suyo afectísimo que besa sus pies, Alfonso Rodríguez Castelao. En a marxe escribiu tamén este outro texto: por esta arte manda un montón de felicidades José Llamazares, tal vez outro alumno.
Fálase de que deu estas clases a Castelao na Escola de Artes e Oficios da Pobra, tendo como compañeiros a Camilo Díaz Baliño e a Mateo Larrauri Marquínez, un escultor compostelán que foi efectivamente profesor e director desta escola, pero anos máis tarde, no ano 1916. Nada puiden documentar sobre esta escola nen sobre este feito de Castelao, nen aquí nen en Compostela. Que existiu a escola é un feito porque en 1919 o Concello volveu concederlle a subvención anual de 1.000 pesetas, tal como figura na cronoloxía histórica que fixo Xoán Pastor Santamarina. Si sei que esta escola tiña a sede onde hoxe está o restaurante Don Miguel. Estaba rexentada polo Círculo de Artesáns. Mais as clases a Castelao, efectivamente, foron antes. Dicía antes que houve circunstancias persoais na vida de María Dios que tal vez influíron na súa trayectoria futura. Por iso as cito, porque o persoal é persoal, pero se influye na trayectoria dunha persoa coñecida ou na obra, creo que debemos facer alusión a este feito. Foi, ademais, a súa neta, cando falei con ela no 2005, cando puxo certa énfase en suliñar a firmeza de carácter, a independencia e a forte personalidade da pintora ao ter unha filla de solteira e non querer casar. Filla que o pai, o tamén pobrense Xosé Paz Mariño, recoñeceu, coa que tivo relación, a que apadriñou na súa boda en 1944 e a que deixou a súa herdanza. Unha circunstancia que non debeu ser fácil porque naquela altura o feito de ficar unha muller solteira cunha filla, máxime sendo dunha familia acomodada e coñecida, non era nada habitual. E María Dios pertencía a unha familia coñecida e acomodada, sobre todo a parte materna, polo que puiden comprobar, a do Ribademar, a xulgar pola proxección pública que tiveron algúns membros desta familia. Os seus tíos maternos, Manuel Ribademar Lojo, foi notario da Pobra, o coengo da Catedral de Santiago, Xosé María Ribademar Lojo, con quen se formou en Santiago, con quen viviu en Santiago, o irmán de María, Xosé Ramón Dios Ribademar, secretario de Boiro e de Pontevedra, Isidoro Abal Ribademar, un curmán tamén dunha familia coñecida, mariño mercante, práctico do Porto de Vigo, e logo Xosé Paz Mariño, se as miñas pesquisas non están infundadas e non estou errada, foi un home que moi coñecido, que viviu aquí, naceu no 1880, morreu en 1948, estudante de Dereito en Compostela, xa ali un estudante moi coñecido que figura como vicepresidente dunha academia que montaron os estudantes, Academia de Dereito, por certo, aparece asociado algunhas veces cun irmán de María, con Xosé Ramón Dios Ribademar, un home que se licenciou en Dereito en 1904, exercía como abogado, foi secretario deste Concello da Pobra de Caramiñal varios anos, en 1915 xa o era, foi detido na ditadura de Primo de Rivera en outubro do 23, en marzo do 1924 separado do cargo, e despois pasou no 25 a ser secretario en Padrón. Tamén pertenceu ao Colexio de Secretariado Local Provincial, a súa directiva, en fin, un home coñecido. Por tal motivo, María ausentouse da Pobra e a filla, María Teresa Flor Pac Dios, naceu na súa residencia accidental de Xuño en 1905. Bueno, iso xa comento despois. A dedicación á arte musical foi outra constante na súa vida. Na Sociedade Económica de Amigos do País debeu ser alumna brillante porque nunha das viaxes do violinista navarro Pablo Sarasate a Galiza foi ela quen o acompañou ao piano. Debeu ser na visita realizada a comezos de febreiro de 1896 cando chegou Sarasate a Compostela acompañado de Berta Max para dar en 2 concertos. María tocaba o violino e o piano, e no seu arquivo había moitas partituras cando estivemos, algunhas arranxadas por ela, algunhas en ruso, para as clases que impartía.
Sen poder precisar data, tamén me informaron que fora organista en Santiago do Deán, unha igrexa de especial querenza para os Ribademar, a que o presbítero citado, tío de María, entregara varios bens, varios cálices, etc., etc. Volvendo á súa actividade docente, en 1910 xa figuraba como profesora nos documentos consultados e hai referencias orais e escritas, sobre todo, como profesora de música na Pobra do Caramiñal e tamén nunha casa con xardín que alugara en Ribeira. Teño constancia de algunhas alumnas e alumnos aos que deu clase. Por exemplo, Enrique Paisal Pérez, o pai de Enrique Paisal, da saga dos Paisal tan ligada á música. Dixéramo a súa neta e corroborouno a filla de Paisal, María Teresa, que hoxe, se non me equivoco, nos acompaña. Tamén foi alumno seu Joaquín Cerqueira, poeta, caricaturista, pianista, nacido en 1914. Nunha entrevista en 1986 dicía Joaquín Cerqueira. Respondía así á pregunta: usted es hermano del pintor Manuel Cerqueira y de ahí le vino la afición por la caricatura, pero ¿cómo se inició en la música? Y decía él: con el piano empecé también en la Puebla, donde comenzó a enseñarme doña María Dios Ribademar, que también, por cierto, fue la que inició en el dibujo a Castelao, al que yo conocí en Santiago. Houbo outras 4 alumnas que seguiron a carreira de piano, houbo moitas, pero de 4 teño constancia fehaciente a través das publicacións. Digo que seguiron a carreira de piano preparadas por ela e obtiveron as máximas cualificacións. Nos anos 1912 e 1913, donde están aquí estes soltos, Josefa Herrera Barrio, bueno, aquí poñen Pepita, Carmen Lojotato, do Porto do Son, Maruja Roura Martínez, emparentada con as familias de Portosín e do Son, e Manuela Barreras Puente, cursaron estudos. Unha Josefa Herrero estaba en quinto de piano, Carmen Lojo estaba en quinto, Maruja Roura en cuarto e Manuela Barreras en sexto. Mais aquí o que me interesa tamén suliñar é o coñecida que era María Dios Ribademar, porque a prensa recollía os éxitos da renomeada, competente, distinguida profesora de piano a que felicitaba polos triunfos das súas alumnas. Cando menos 2 destas alumnas, polo menos durante algún tempo, seguiron relacionadas coa música, porque, por exemplo, Carmen Lojotato naceu no Son, pero pola familia materna, a nai era da Pobra e os avós vivían na Pobra. E esta muller, en 1916, por exemplo, dirixía un coro no Porto do Son. Por lo tanto, por algún tempo seguiron ligadas a esta actividade, igual que Josefa Herrera, que aínda na década dos 60, bueno, estaba tamén coa actividade musical nas igrexas. Finalizo con María de Dios. Non sei se no segundo ou terceiro andar do número 14 da Rúa Díaz de Rábago que visitei en 2005 seguirá o legado pictórico da pintora e as súas pertenzas. O que si lembro perfectamente é que Teresa Santos Paz, tamén pintora, falaba con admiración da avoa que non coñeceu. A avoa morreu no 43. María Teresa Flor Paz Dios casou en 1944 con Paulino Santos Mieites e a filla nacería, pois, 45, 46, cando fose. Por lo tanto, non a coñeceu. Mais no perfil que me proporcionou aparece como unha muller moderna e viaxeira. Viaxou a Barcelona, París, a Roma, a Londres. E, sobre todo, o que me chamou a atención é que María Dios estaba moi presente naquela casa. O piano, as partituras, os cadros pendurados nas paredes como vimos, aquel cuarto interior onde estaban reunidos outros moitos lenzos, como se fose unha pequena galería, e as palabras emocionadas de Teresa Santos Paz, que nos últimos anos de vida tamén pintaba e fixo algunhas exposicións porque, segundo declarou nunha entrevista, herdou da súa avoa a devoción pola pintura. Esta foi
É curioso porque esta foi esta foto tan pequeniña que me entregou, que é a que está aquí na imaxe, é a única que temos de María de Dios, polo menos eu, reproducida despois, cortada ou como fose, pero de momento é a única. Non tiven eu a prevención, a precaución, ou non me deu máis, non lembro exactamente agora. Outras mulleres da época. Hai outras mulleres sobre as que pousar a ollada, sobre as que investigar, da Pobra e de outros lugares. Deste período que hoxe escollín e de outros. Aquí, por centrarme nunha data de comezos do século XX, 1911, por exemplo, cando María de Dios estaba en plena dedicación ao ensino, outras moitas mulleres realizaban actividades extradomésticas. Non había concelleiras, abogadas, notarias ou médicas, que tardaron moito en incorporarse a estas profesións, mas sí mulleres dedicadas a diferentes oficios que contribuían co seu traballo á economía familiar e ao desenvolvemento social. Estaban á fronte de librarías, de ferreterías, de ultramarinos, de tabernas no casco e fora del. Estaban á fronte de muiños fariñeiros, á fronte de negocios de sal ou de efectos navais, ou tratantes de cereais, ou fabricantes de caixas de peixe. Podo citar algúns nomes: Joaquín Alojo Gelpí, Consuelo Garza Domínguez, Carmen Alonso Amigo, Manuela Lampón, Elvira Ayer Vicente, Nicolás Arribademar Lojo, tía de María de Dios, que tiña un muiño, Encarnación Avalpaz, María Real, Manuela Ríos, Segunda Cornide, María Rosa Castro, Filomena Romero, María Real Albert, Teresa Parvadavila Buceta, etc., achegaron, como digo, o seu traballo, a ese desenvolvemento social e económico do seu pobo. Mais hoxe non me vou centrar nelas, porque tampouco as teño investigado en profundidade, porque comecei falando de mulleres dedicadas ao ensino particular, María de Dios, e vou dar 3 perfis breves, moi breves, sobre outras mulleres que tamén se centraron nesta profesión moi feminizada desde que no século XX a Lei Moyano obrigou por primeira vez aos concellos a crear escolas de nenas. Como o tempo que nos marcaron non estira, pois estas 3 breves lembranzas van comenzar por unha muller da Pobra do Caramiñal. Así como para as ensinanzas artísticas no tempo de María de Dios existía un grande atraso, xa o vimos, a cita de Murguía e de Xoán Carballeira, na rede escolar o panorama tamén era desalentador. O número de escolas era insuficiente para cubrir as necesidades sociais. Ante a carencia de escolas públicas, creáronse moitas privadas porque a demanda alfabetizadora era grande. Atendidas por mestras tituladas, non sempre, compre valorar o empeño daquelas mulleres por aliviar o analfabetismo existente, unha actitude emprendedora que compre por de relevo en tempos cheos de dificultades para elas. En 1900, por exemplo, a poboación feminina alfabetizada de 10 anos e máis era do 16,34%, mentres que a masculina era do 52,80%, segundo Narciso de Gabriel. En outubro de 1923, a directora e propietaria dun colexio de párvulos e primeira ensinanza, instalada aquí nesta mesma rúa que estamos, na rúa Rafael Calleja, número 18, co obxecto de legalizar o centro, dirixiu unha solicitude que teñen aí ao reitor da Universidade de Santiago por reunir os requisitos legais e dicía ela: polo escaso número de escuelas nacionales que existen en la citada villa y ser grande la población escolar de la misma. Era certo. Segundo o Directorio de Galiza de 1911, na Pobra había 3 escolas municipais para nenas, as rexentadas por Sabina Cepeda, Josefa Piñeiro e Cándida Refojo. Mais a poboación no censo de 1920 era de 8.584 habitantes de feito e 9.723 de dereito. É posible que entre 1911 e 1923, cando fixo a instancia de solicitude, aumentaran as escolas, mais a educación e instrucción das nenas tiña moitas eivas. A solicitante era María Juana Figueirido Correa.
Coa solicitude incorporou os planos da aula, era un requisito exixido, aí con dúas portas, unha para o patio e outra para entrar, 2 ventanais, incluso poñen as medidas e todo iso. Incorporaba tamén o regulamento, con 8 artigos moi curiosos, escritos cunha caligrafía moi correcta, onde especificaba que o alumnado admitido debería estar entre os 13 e os 14 anos e indicaba teniendo la debida separación desde los 8 años. Indicaba tamén que a ensinanza sería sempre altamente moral e patriótica para hacer ciudadanos honrados y útiles para sí mismos y para la sociedad. Decía que tamén debía ser amena e intensiva para que desde os primeiros anos tomasen cariño pola instrucción. E indicaba tamén que non habería castigos corporais e outros que tendesen a rebaixar a dignidade dos escolares. As dimensións do local eran de 6,15 por 6 por 2,95 e tiña, como dixen antes, unha porta de entrada, outra para o patio, outra de comunicacións interiores e 2 fiestras. O que resulta unha incógnita é o programa, o plan de estudos que noutras solicitudes aparecen moi desenvolvidos, porque aquí, xa digo, nin especifica horarios, nin materias, nin libros de texto, só unhas breves liñas prácticamente sen contidos, onde di que la intervención directa del maestro se sentirá en todos os actos, é dicir, que os nenos e nenas serían, bueno, como dicía Paulo Freire, habería un ensino bancario, serían meros recipientes. Ben, a solicitude tamén se acompañaba, como era habitual, dos informes do alcalde e dos párrocos para os informes do alcalde para decir que o local reunía as condicións de salubridade, seguridade e higiene, e dos párrocos, párroco ou párrocos, aquí hai 2, para indicar que a súa conduta era intachável. María Figueirido, de 55 anos, viúva naquela altura de Simón Miguel Gil, nacida en 1868, o 7 de febreiro, na Pobra do Deán, filla de Marcial Figueirido e de Matilde Correa, veciños da Pobra do Deán, tiña o título de mestra de primeira ensinanza elemental expedido pola Escola Normal de Mestras de Pontevedra en 1916. Era propietaria e dirixía o Colexio Mixto Nuestra Señora del Carmen, que xa debía estar en funcionamento a xulgar polo expresado na solicitude. Aquí están as concesións, e logo incluso unha é de 1925, que foi definitivamente cando se concedeu. En 1926 ela xa solicita un subsidio de 900 pesetas para o funcionamento daquela escola. Noutros povos limítrofes tamén se crearon este tipo de escolas pola necesidade de que falaba Juana Figueirido. En 1911, por exemplo, en Palmeira, con 2.280 habitantes, había unha escola municipal para nenas rexentada por Cipriana del Carmen García. Aínda que se crease algunha máis entre estes anos de diferencia, eran claramente insuficientes. Nesta casa da Praza do Callao de Palmeira naceu Juana Domínguez Fernández o 6 de xaneiro de 1896, filla de Benito Domínguez e Josefa de Jesús Fernández Rial, naturais e vecinos de Palmeira. Tiña o título de mestra de primeira ensinanza elemental, expedido en 1920, e curioso, na Escola Normal de Burgos. O 2 de novembro de 1923, Juana Domínguez presenta a solicitude ante a superioridade para crear un colexio privado denominado Juanita, que acompañou co plano, e os documentos requeridos, informe do alcalde de Ribeira sobre as condicións de salubridade, certificación de José Gómez, licenciado en Medicina, para corroborar tamén esas condicións, certificación sobre a intachável conducta do alcalde e da Igrexa, e un regulamento, cadros de ensinanza. É moi curioso porque aquí está máis completo que o expediente anterior, presenta os libros sobre os que vai traballar e o programa sobre o que vai traballar, as clases por la mañán de silabario, de catón, de escritura e aritmética, e pola tarde de gramática, xeografía, labores e catecismo. Había 8 materias,
E os libros que utiliza son estes, moi coñecidos naquel tempo, o libro de O Silabario, de González Seijas, o Catecismo do Padre Astete e os 3 libros de gramática, aritmética e xeografía de Solana. E co informe favorável da inspección, en 1924, o Colexio Juanita botou a andar na rúa Cruceiro, número 2, na rúa Cruceiro de Cruces, número 2. Aínda que no plano non figuran as medidas, o solar da casa, a casa agora xa non existe, a miña amiga Celia García Pillado foi tan amável de facerme estas fotos, onde se ve na primeira que o solar era moi extenso. E no plano aparecía sempre un balcón, en primeiro lugar, que se ve aquí nesta última foto, que non ten moita calidade, pero xa se ve ese balcón que daba ao mar. E finalizo cunha terceira lembranza doutra muller que viviu no tempo e fundou un colexio no tempo en que centrei este relatorio, que é 1870-1943, cando morreu María Dios. Un ano antes fundara María Teresa Rego Maneiro ese colexio. Unhas notas para situala no tempo. Naceu o 20 de maio de 1914 no lugar do Cruceiro número 4 da parroquia de Xuño, Porto de Son, filla de Francisco Rego Cameán e de María Manuela Maneiro Paz, ambos de Xuño. María Teresa Rego estudou nas chamadas escolas de doña Josefa Sobrido, así chamadas pola filántropa que as fundou, Josefa Sobrido Ortiz, en San Martiño de Oleiros, Ribeira, resentadas por monxas. Tamén estivo algún tempo nas Trinitarias, en Noia. Fixo a carreira de magisterio, que finalizou en 1934, en Santiago, e no 1936, cando estaba opositando e xa tiña algún exercicio aprobado, produciuse o levantamento militar e ficaron interrompidas estas oposicións. Casou con Enrique Paisal Pérez, un dos alumnos de María Dios. Pertencía Enrique Paisal a unha familia de músicos de Palmeira. O seu pai e tíos tiñan unha banda de música. E tivo unha filla e 2 fillos, María Teresa, que naceu no 1935, que vi que está aquí, Enrique Paisal, 1939, e Francisco Javier, 1949. Os 2 primeiros dedicados tamén á música e ao ensino. María Teresa Rego, en 1937, estivo como interina na Escola de Foxo, Castrelo de Miño, do Concello de Ribadavia. Máis tarde estivo na lista de aspirantes a interinidades na provincia de Pontevedra e a Coruña, porque entón xa naceran María Teresa e Enrique, os 2 primeiros fillos. Entón ela debeu decidir solicitar esta escola privada e en maio de 1942 presentou o expediente de apertura dese colexio privado Santa Rita. Na rúa Vilar, número 61 de Palmeira, nesta casa, ou sea, arranxada, vivían os antepasados da familia Paisal, que coñecemos, que rexentaban un bar, unha tenda de ultramarinos e un salón de baile. Onde estivo este salón de baile, aquí, na foto segunda, no primeiro andar, onde estivo este salón de baile, montou unha escola mixta, María Teresa Rego, que deu clase durante anos a moitas e moitos pobrenses. Anos despois, arredor de 1982, a filla indicoume que foi nos tempos de Felipe González, obtivo praza para exercer a docencia en centros públicos e estivo en Aguiño, Carreira e Palmeira, onde se xubilou e morreu en 2001. Finalizo. Aquí está unha foto do curso 1956-57. Fican moitas historias de vida por recuperar para seguir enchendo ese valeiro da historia das mulleres galegas. Hai que seguir, como digo, recuperando, reconstruindo as trayectorias femininas, porque senón a historia está incompleta. Temos que botar luz sobre o noso pasado. Temos que visibilizar historias de vida de mulleres que marcaron os nosos pasos e tamén os nosos corazóns, polo menos o meu. Ese será un modo de devolverlles o lugar que debían ter ocupado e que un pasado inzado de prexuizos lles negou. Como escribiu Xoana Torres no poema Sibila en Ribadavia, e que nada se entenderá de todo se antes non regreso ao punto de partida.
Grazas. A ver. Pois moitísimas grazas, Aurora. Temos moi pouco tempo, hai que decir que melloramos a marca con respecto a edicións anteriores, só levamos media hora de retraso, co cal vamos mellorando, a vindeira conseguiremos só levar 20 minutos de retraso. Moitísimas grazas. Non temos moito tempo, se cadra hasta as 9, son as 20:45, se non me equivoco. Se alguén quere plantexar algunha pregunta calqueira dos 4 relatores, pois eu creo que estarán encantados de poder respondelas. A pregunta, cuestión, comentario. Vexo que quedou todo moi claro. A Vázquez del Hijo, sí. Non sei, que te? Que te, perdona. Podes vir aquí, así... Respostándolle, non pode ser, porque esa é unha familia moi importante, con un pulo de desenvolvemento a finais do 19, principios do 20, pero non eu indaguei e non é ascendente desa persona. O problema, os cataláns é máis fácil seguilos por os propios apelidos, pero que é un apelido tan xeral como Martínez, sabe? Pero bueno, non que é posible que cheguemos a saber quen era. Tampouco sabemos exactamente en que espazo o tiña. O que podo asegurar é que non estaba na Mercé, porque na Mercé, ali, todavía os dali chamamos o almacén, o lugar do almacén, foi mercado por Higinio del Río en 1860 e non había nada. Comprou ese solar e comprou o preguntoiro que está arriba, o Pinar, e construína pouco despois. Sin embargo, a mí non me consta. A mí non me consta e non quer decir que sigamos indagando a pareza, porque claro, é un apelido moi común, sabe? Entón, non, aparte non hai contribución industrial anterior. María Frutos Martínez. Entón, hai a falta de documentos, sabe, escritos, dificulta ese tipo de declaracións, pero non quita que poda aparecer información. A barra en color de un barco bello. Ah, sí, ese era o barco de pasaxe. Era un barco de pasaxe. Esa foto non é moi fácil ubicala, non ten, digamos, pero pode ser precisamente da década de 1910, podera ser. Pero non pasaba por Comenzar Claro, sí, pero pensaba barco bello, non estaba pensando yo nun veleiro. Era un barco de vapor, era o pasaxe, era o barco de pasaxe. Ubiquei esa foto en ese contexto porque Lizardo Barreiro, o que escribe esas liñas, ven aquí no barco de vapor, que daquela estaba. 1980, redacta esas liñas. O vapor existe de forma irregular desde o século XVIII. Comentei o caso de Antonio Benito Santos, este empresario do país, que é bastante singular. El queixase nun documento de que el conseguiu, digamos, a exclusiva acordando co Concello os prezos públicos. Entón, como había tanta demanda de circulación de persoas e de mercadorías que a outra banda da ría, resulta que incumpliron digamos, o monopolio. Entonces el reclama, mira, que eu isto teño un monopolio. Había un trasego inmenso, como aproveito para decirvos, como non había peiraos, a chegada das embarcacións cargadas de millo e de pasaxeiros que tiñan lugar a Pobre, en moitos casos tiñan lugar na praia de San Lázaro. Chegaban ali. De feito, eu son descendente de muiñeiros, nun muiño que conserva a miña madriña, Cipriana Capacha, hai 2 fornos, e un forno, a entrada, na memoria familiar, coñécese como forno de banda ao mar. Por que? Porque traíase moitísimo millo,
e pasaban a día a noite, facían unha fornada e voltaban co pan, comían o pan e voltaban de volta. Non debía ser o único. Había aquí un trasego inmenso, porque se vos dades conta, a orografía do Salnés é moito máis plana que a nosa. Non hai pendientes de auga. Aquí, sin embargo, hai moita pendiente de auga. Solamente na parroquia de Posmarcos, en 1750, había 50 muiños. Ese é o motivo. Pero, insisto, que non sei a día de hoxe quen é ese Tomás Martínez. Pensa que estás... non se pode explicar realmente a etiqueta en galego? O da etiqueta. O da etiqueta. Sí, a marca. Etiqueta. Sí, vamos a ver, eso... Sí, pasa por ser... Esa é unha marca de conserva, unha marca de conserva de Celestino Porteiro. Pideu a patente no ano, me parece que 15, morreu pouco despois. Por eso esa fábrica estivo parada, el só tiña fillas, 2 fillas, non houve continuidade, e tardou bastante hasta os anos 30 por parte dos Pereira procedentes de Bueu, ainda que eran orensáns de Maside, primeiro Juan Pereira, despois o irmán Arturo, pois seguiron ca fábrica. Voltando ao do nome que pregunta Manolo, eu case estou seguro que o feito de que sexa un dos primeiros, se non o primeiro nome de lata de conservas en galego débese bastante ás relacións familiares de Celestino Porteiro. Celestino Porteiro era tío carnal de Porteiro Garea, que era un dos nomes propios das Irmandades da Fala. Entón, moi posiblemente débese a iso, a vinculación co movimento galeguista que tiña Celestino Porteiro. Sei que che sabe. 1915, está registrada. Xan Carmona, sí, Xan Carmona, que sabe moito máis que vin deso. E Xan Carmona di que, se non é a primeira, hai que pensar unha cousa, perdeuse, non hai todo o registro de patentes íntegro, pero todo apunta que é a primeira fábrica de conservas que ten nome galego. Se a mí viches algún exemplo, abondaban moitísimo as marcas francesas. Por que? Porque Francia había tido un problema moi grande de crise sardiñeira e demandaba moitísima sardiña. Franza, ata a década de 1910, era o principal produtor de sardiña do mundo. Faltou a sardiña en Bretaña, entón, incluso algún francés veu aquí a instalar sardiña. Entón, como isto se vendía para un mercado internacional, hai un volumen enorme de latas de conserva con nombre francés. Ese nome francés acaba chegando tamén, digamos, a Galicia de ultramar, ás parroquias de Alenmar, acaba chegando a Bos Aires, acaba chegando a Bahía, acaba chegando a moitos portos, a Montevideo, e ademais cunha razón. Non sei se vos comentei que a dimensión do negocio da salga era moi grande. Entón, a salga tamén por unha morriña moi forte de moitos emigrantes en América, demandaban produtos galegos, mandábase polvo curado, vale? Entón mandábanse latas, pero en gran medida, había moito negocio, había comerciantes intermediarios nos principales, digamos, prazas comerciais de América. A Nova York chegaba menos, pero a Argentina chegaba o mundo, e a Bahía tamén chegaba bastante. Que digo vos isto? Porque, claro, ali non podía chegar a sardiña, porque a sardiña, para que chega a un destino moi longo, tiña que prensarse moito, e se coincidía o traslado no estío, en época de verán, estropeábase moitísima sardiña. A ventaxa da lata hermética é que podías levala onde quixeras. Esa é, digamos, unha das razóns. Si, é moi atractivo, ben, que che sabe a mágoa que hasta onde sei non se conservan nin en todo colección, nin en menos colección, non hai unha, non topei unha lata dese tipo, pero si, é curiosa, sí. Hai logos moi grandes, pero bueno, aquí quería chegar, digamos, hasta 1905 para pechar no asunto, digamos, no mundo da sardiña prensada. Coméntovos, na altura de, direi no mañá, repetirei no mañá na saída,
a altura de 1905, na Pobra, xa hai 2 fábricas de conserva herméticas. Unha que está donde despois, donde está actualmente o Gadis, vale, da Rúa Castelao, ali había unha, e outra había no convento do Xobre. Ali había 2 fábricas de conservas herméticas. E foron a máis, e isto explica en boa medida que decaera a Salga, non era tan competitiva, e despois volta a renacer na España do extraperlo e da autarquía, onde non hai aceite, non hai folla de lata, e, sin embargo, hai sal e hai sardiña. Entón, pois volve así a retomarse, digamos, esta saga. E onde saímos mañana? Non o sei. Pero non son organizador das xornadas. Eu vivo nos Raposiños, pero non coido que salgamos dali. Claro. Non nos gira é bon sitio, non nos gira. Non nos gira. Sí, sí. Eu teño unha pregunta para Esperanza. Unha preguntiña só. Na túa indagación sobre a figura, quixera saber, como dices que falaches con... Sí, perdón, que falaches con irmás, un irmán, verdad? Non conservaban correspondencia remitida por él? Sí, claro. Sí. E non, digamos, esa correspondencia non mellora ou amplía a visión que dá sobre ese boa medida estereotipada, non? Digamos que é unha lacra a emigración, porque, claro, a emigración é unha lacra, depende para quen. Para outros é unha transformación vital. A emigración moderniza as vilas, pero, claro, aí falamos moitas veces do éxito e non do fracaso, ou non do trauma, non? Este é un caso dun trauma. E non che daba unha visión máis ampla, digamos, da figura del... Tamén se minte nas cartas, hai que decirlo, claro. Non coñezo a correspondencia del con Carballo Calero. Sí. Graciñas. El carteábase con Carballo Calero, pero eu non sei se esa correspondencia se guardou. Co irmán, sí que el me comentara, estiveron carteándose toda a vida, porque, claro, nos anos 40, 50 non quedaba outra posibilidade desde alá do océano, pero eu esas cartas pareceronme privadas, eran en sentido familiar, e nunca me atrevín a pedilas, é dicir, non as coñezo en absoluto, sei que se escribían. Eu estive escribindo anos con el, despois de que fixen este estudo tamén, pero el non se manifestaba aí sobre a emigración. Eu, sobre todo, preguntáballe pola actividade literaria, as súas obras que deixou inéditas bastantes, unha obra que publicara en castelán en Buenos Aires, é dicir, o aspecto que me interesaba literario, basicamente, con 4 pinceladas biográficas e non máis. Entón, descoñezo que el lle escribía a familia, pero non creo que falasen sobre a emigración. Falaban sobre as súas vidas e o novo mundo. Na primeira etapa, non? Na primeira etapa, que é cando realmente a separación é máis dramática, porque non tes tan posibilidade de que chegues, non? Claro, podía dar claves de a mellor un pequeno colectivo en Pobrense ou Barbazán que pudera estar ali, porque normalmente tamén eu manexo moitas cartas de migrantes. Entón, bueno, sabes que responden ao estereotipo. Primeiro os saúdos, e están ben de saúde, porque morrer era máis sinxelo que agora. E despois a veces dan, digamos, notas interesantes, non? Sobre estiven con Anquel, aquel que traballa neste lugar, non chegaches a consultar esa primeira, digamos, non me interesou moito porque eu traballaba sobre a literatura e as cartas eran privadas, entón nunca me atrevín a pedilas. Teño traballado sobre outros autores e algunhas veces sí que a solicitei porque me tocaban de cerca e a xente, a familia non lle gustaba porque a consideraba do ámbito privado, o que é certo. Entón, aí nin me atrevín, non descoñezo por completo, pero dubido moito que falasen diso, porque ademais Paz Míguez tivo unha evolución, como xa dixen, bastante extrema desde un primeiro momento. Entón, tamén ao final quere matizar, quere ocultar,
ese trauma migratorio que el recoñecía abertamente ao principio, e despois vai quedando agochado, e de feito el, digamos que o quere matizar dicindo que foi a loita heroica incluso por un futuro mellor para os descendentes. Esa é a derradeira visión que el quere deixar, non que sexa verdadeira exactamente, sino que a que el quere que trascenda. Moitas gracias. Igualmente.